En P. Iniciamos. Descanse en paz. Bueno, lamentar que en esta sociedad, por desgracia, todavía nos toca vivir e sufrir esta lacra, ¿no? Que parece que nunca seremos capaces de erradicar, ¿no? Lamentar profundamente pois, a morte desta muller. Por desgracia non será a última, non? Oxalá fose así. Acompañar en este caso tamén a familia neste momento tan difícil e tan duro, sobre todo os fillos que creo que estaban presentes nese preciso instante, nese preciso momento. Comezamos, polo tanto, a celebración do pleno cos asuntos que están incluídos no orde do día. O primeiro é a aprobación da acta da sesión anterior, da sesión celebrado o pasado 16 de xaneiro, que é a acta número 1. Alguna cuestión que comentar en relación con esta acta? Se non procedemos a súa aprobación. Votación, aprobación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Perdón. E o segundo dos puntos da orde do día, que é a proposta do Concelleiro Delegado de Cultura, Patrimonio, Medio Ambiente e Innovación e Desenvolvemento Tecnolóxico relativo á aprobación definitiva do Plan de Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Bueu, expediente 1810-2020. Temos un ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, celebrado o pasado 30 de xaneiro, que ten un ditame cuxo resultado é seguinte. Votos a favor, 7, 4 do Grupo Municipal do BNG, 3 do Grupo Municipal do Partido Popular, votos en contra ningún, abstencións 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por lo tanto, o dictamen e o acordo é favorable. En todo caso, o concelleiro, para a súa lectura ou explicación, poste. En primeiro lugar, desculpar que nos está vendo en directo, que temos un problema coa emisión, entón nos está vendo en directo. Vou a ser breve porque eu creo que hai temas tamén que imos tratar en este pleno que van a requerir, digamos, máis tempo de intervención dos diferentes grupos. Indicar simplemente que un traballo arduo este que se levou a cabo para a aprobación deste PAN que é un traballo que levou un mandato inteiro, os seus 4 anos, que incluso a contratación da redacción se fixo no final do mandato anterior. É un traballo complexo que tivo diferentes fases na recopilación de datos para a posterior elaboración do documento. Contou con moitas fontes e actores que participan ou son partícipes deste documento. E tivemos un último ano onde parecía que xa o tiñamos aprobado inicialmente e que xa iba a ser áxil a súa entrada en vigor, pois ao final un pequeno retraso en medio rural que non se convocou esa comisión que se debe convocar para a aprobación, tardou en convocarse, da Consellería nos explicaron que había diferentes problemas, serían de índole interno deles de non
non poder dar convocado esa comisión, pero, bueno, en canto se convocou, se aceptaron as consideracións que nos mandou a Xunta dunhas pequenas correccións, a parte das alegacións que se presentaron, as que se consideraron oportunas, e no caso último tamén houbo un pequeniño retraso último, pois polo que é o Servizo de Protección Civil a nivel galego de vixiancia, que digamos que tuvo que tamén ser parte deste documento e, bueno, tamén fixo un pequeniño retraso. Entón, bueno, a partir de agora, unha vez que este documento está aprobado, pois se nos abre o Concello unha posibilidade no tocante á limpeza destas fincas donde hai especies arbóreas pirófitas, pois para poder ser máis áxiles. Nos abre tamén a posibilidade de poder acollernos ao convenio que soe lanzar pois en diferentes anos Medio Rural, que teremos que valorar pois se Medio Rural saca de novo pois ese convenio para a súa execución, pois valorar as cuestións para ver se entramos, e, bueno, entendemos que é unha ferramenta que facía falta para que os técnicos municipais pudesen emitir ben os seus informes e tuvesen un documento en que basarse, e tamén, sobre todo, para que as persoas pois sepan onde están esas faixas de seguridade nas que se debe actuar, e que teñan tamén pois esa guía e non veñan tan a cegas pois moitas veces a preguntar ao Concello. O documento definitivo se colgará unha vez que aquí se aprobe na página web do Concello, será accesible para todo o mundo, e nada, agardemos que non teñamos que empregalo moito, que sería un bo sinal, pero, bueno, o telo, pois, temos esa ferramenta útil que eu creo que fará que ante unha emerxencia, aparte do que xa facemos agora habitualmente, que o alcalde, pois, sempre é unha das persoas que tanto dende os bombeiros como dende a policía, incluso dende a propia Xunta de Galiza, pois sempre chaman e o fan partícipe digamos, deses traballos, como sucedeu pois nun pequeno conato o pasado verán. Pois agora pois teremos xa unha planificación máis estudada, e nos ceñiremos, digamos, a ese documento a hora de abordar pois o que facer en cada intervención. Abrimos unha quenda de intervención. Si procede? No. Pasamos, polo tanto, a votación proposta de aprobación definitiva Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Bueu. Votos a favor? Por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Moción dos grupos municipais do BNG e ACB para instar a Xunta de Galicia a sinatura dun convenio de colaboración para a reforma integral do pabellón municipal de Belús. Igual xeito, como decía no punto anterior, hai ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, 30 de xaneiro, que ten o seguinte dictamen: votos a favor, 4 do Grupo Municipal do BNG, votos en contra a ningún, abstencións 4, 3 do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por lo tanto, o dictamen e o acordo é favorable. Teñen os voceiros, en todo caso, tamén dos grupos propoñentes a palabra. Bueno, vou dar lectura á moción, porque a verdade é que na exposición de motivos está moi ben explicado exhaustivamente o que é o motivo desta moción. Ano tras ano vimos recibindo cada vez máis solicitudes por parte de clubs, asociacións e colectivos culturais, deportivos e sociais para utilizar as instalacións municipais, tanto para as súas actividades como para eventos públicos. Para acoller estas actividades precisamos contar con instalacións en óptimas condicións que poidan dar cobertura ás demandas sociais e que fagan con todas as garantías. Desde os grupos que conformamos o Goberno local de Bueu, levamos moitos anos reclamando que a Xunta de Galiza asuma unha actuación de gran calado na nosa vila, posto que as instalacións deportivas impulsadas nos últimos anos foron financiadas na súa integridade polo Concello de Bueu ou por organismos como a Deputación de Pontevedra a través de diversas liñas de axuda. Para tentar cambiar isto, o 11 de febreiro de 2021, o alcalde mantivo unha reunión co secretario xeral para o Deporte da Xunta de Galiza,
un encontro no que se acordara crear unha comisión de traballo a través da cal analizar a situación das infraestructuras e instalacións deportivas do Concello de Bueu. Posteriormente, ao longo do mes de marzo dese ano, dende a Alcaldía e a Concellería de Deportes realizáronse 2 visitas xunto ao xefe de Servizo Provincial de Deportes e un técnico autonómico, co fin de coñecer o estado das instalacións. Así mesmo, desde o Concello facilitóuselle a documentación técnica co que contaba sobre cada unha destas infraestructuras. Esas visitas tiñan como finalidade coñecer o estado destes espazos destinados á práctica do deporte no municipio, co fin de establecer as condicións e as liñas estratégicas dun convenio de colaboración entre a Xunta de Galiza e o Concello de Bueu. Ante a ausencia de noticias por parte deste organismo un ano despois, concretamente o 10 de xaneiro de 2022, remitiuselle un escrito á Secretaría Xeral para o Deporte no que se indicaba que procedía que se lle trasladase ao Concello de Bueu a súa disposición á hora de propoñer un acordo que permitise resolver o que dende Bueu consideramos que é unha débeda histórica por parte da Xunta de Galiza para o noso Concello. Días despois, o 18 de xaneiro dese ano, o Goberno recibiu resposta do Secretario Xeral para o Deporte no que se lle contestaba literalmente que é interese deste Departamento establecer unha liña de colaboración co teu Concello en orde a desenvolver as actuacións no ámbito das infraestructuras e dotacións deportivas municipais, razón pola que, como ben recordas, se mantiveron as reunións e as visitas técnicas pertinentes. O escrito continuaba indicando que parece haber un evidente equívoco no relativo ás próximas actuacións a realizar, toda vez que é o Concello o que debe trasladar a esta Secretaría Xeral as urxencias ou necesidades de actuacións priorizadas que estime pertinentes para o municipio. Entendían dende a Secretaría Xeral que esta procedencia era máis respetuosa coas competencias municipais, ademais da máis efectiva por ser o Concello a administración que mellor coñece a realidade da actividade física e os servizos deportivos municipais. Nese mesmo escrito, solicitaban que o Goberno lle remitésemos as actuacións necesarias e viables de cara a seguir avanzando conxuntamente no establecemento do obxecto definitivo do convenio. Desde o Concello de Bueu levamos a cabo nestes últimos anos diversos arranxos e actuacións de mellora de espazos deportivos, como son a nave de deportes náuticos de Pescadoira ou o pabillón municipal de Bueu, ademais de construir a piscina municipal cuberta das lagoas e todos en que a Xunta de Galiza achegase ni un só euro a pesar de ter financiado en diversos concellos galegos, tamén da comarca, actuacións similares. Actualmente, e xa desde hai moitos anos, os grupos de BNG e ACB consideramos prioritaria a reforma do pabillón municipal de Beluso, unha instalación que ten abondosas eivas relacionadas coa filtración de humidade e que precisa dunha actuación urxente. Foi por este motivo que os grupos que conformamos o Goberno do Concello de Bueu encargamos a redacción dun proxecto de mellora integral, valorado en 1,5 millóns de euros e co que se pretende ir máis alá, fomentando conceptos como a eficiencia enerxética, a sustentabilidade ambiental ou a accesibilidade, co que se adaptará ás instalacións ás demandas do século XXI e coas que se dará resposta a moitas das peticións e necesidades dos clubs e colectivos da vila. Con este proxecto na man, é hora de que a Xunta de Galicia aposte por un convenio de colaboración a través do cal cumpra con Bueu e financie unha gran instalación deportiva. Por todo anteriormente exposto e para que sexa unha demanda que conte co apoio de toda a corporación, os grupos municipais do BNG e da ACB solicitamos do Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Remitir o proxecto referido e instar a Xunta de Galiza que cumpra co compromiso adquirido no seu momento e aprobe o convenio de colaboración ou arbitre outros mecanismos para cumprir coa vila de Bueu e financiar o proxecto de mellora integral do pabillón de Beluso. Ben, como se ve nesa exhaustiva exposición de motivos, se establecen, digamos, toda a tramitación e todo o procedimento que levou a cabo o Concello, como se soe dicir, con luz e taquígrafos, con reunións ao alto nivel en Compostela, con reunións cos delegados provinciais, incluso coa presenza de técnicos para que coñeceran a realidade de cada unha das instalacións. Se estableceu, digamos, froito das necesidades dos clubs da vila e, sobre todo, vendo a gran problemática que se xera dende hai moitos anos, casi que dende a súa inauguración no pabillón municipal de Beluso, un pabillón que presenta uns defectos construtivos de gran calado e que, ao final, pois fai que as humidades fagan que en moitas ocasións ou en algunha ocasión pois non se poida desenvolver a práctica dos deportes federados que ali se desenvolve habitualmente. É un proxecto
este que o Concello encargou, que precisamente, e para que non haxa equívocos nin afirmacións de que non cumpre cos estándares que se marcan agora mesmo e que incluso están estreitamente relacionados cos fondos europeos os que opta en moitas ocasións a propia Xunta de Galiza pois por ben porque ellos transfire o Estado español ou ben porque o solicita, pois se utilizou, digamos, na redacción pois ese concepto que xa manexamos en cada unha das actuacións, que é a eficiencia enerxética, que é a mellora da accesibilidade universal e que é facer edificios pois que sexan edificios para un uso serio e responsable. Entendemos que é un proxecto que debe contar co aval de toda a corporación. O Goberno é insistente no tema de que é a prioridade máxima que podemos ter agora en este momento, despois das actuacións que se citaron en outras partes da moción e que xa supuseron algún investimento, e entendemos que, bueno, que para nós, para os dous grupos que conformamos o Goberno, pois ir a Xunta con un acordo unánime da corporación, eu creo que é primordial. Vainos servir para poñer ben as cartas sobre a mesa, para que realmente a Xunta non dilate máis o que precisa o deporte de Bueu, e que son actuacións de calado. Non nos conformamos, aínda que non se pode facer ascos a ningún investimento, pero con migallas. Nos queremos un investimento forte, como así desenvolveuse con axudas de outras administracións. Neste caso citouse a Deputación, pero podíamos retrotraernos a outros gobernos encabezados polo BNG, onde tamén se fixo un investimento no campo de fútbol cos fondos do Plan E, ou outros nos que incluso se optou pola anterior goberno da Deputación. Entón, creemos que é o momento de que a corporación vaia damando do que entende a sociedade, do que queren os clubes deportivos, que nos trasladan que a principal necesidade é poder contar cun pabillón de Beluso en condicións para poder desenvolver a súa actividade. Entón, esperemos que daqui salda un acordo unánime e, sobre todo, pois que a Xunta despois sexa cumplidora con Bueu e que non nos deixe na estacada, como pudo suceder en outras infraestructuras, senón que a iniciativa que levamos desde o Concello e que é ben a caída para o que pedía a propia Secretaría Xeral para o Deporte, pois faga que teñamos un pabillón en Beluso en condicións. Non sei se Xulio quere comentar algo, como... Sí. Bueno, meu voto posible, como é lógico, será favorable á moción, pero eu quería simplemente recalcar un pouco que eu era o concellal de Deportes no ano 2003, cando entramos no goberno, e se tuéramos daquela unha reunión co propio Lete Lasa, na que unha das disculpas que puña era que Bueu debía a Xunta de Galicia pois un montón de cartos polo pabellón Pablo Herbello de Bueu, que deixara sin pagar pois Ferrerelino, e despois tamén tuvemos a suerte de que Tomás Barreiro, outro alcalde do PP, si fixo un convenio coa Xunta para irlos pagando. Ao final, o pabellón de Beluso, pois, se non recordo mal, foron a través de fondos da Diputación de Pontevedra. A Xunta de Galicia, desde o ano 2003, pois pouco ou nada, sobre todo cando o goberno PP, quitando 4 anos, gobernou sempre, pois creo que ten unha eiva co pobo de Bueu de que o prometido pois se débeda, non? Como ben se pon na moción, pois tanto Lete Lasa como Benavides, que non sei que cargo ten, eu conozco do balonmán daquela, pois dixeron que sí, que había que facer un gran esforzo por Bueu, en todas as cousas, porque o pabellón de Beluso pois será un pabellón para usar no verán, porque no inverno coas humedades, co que chove aquí, pois un tanto porcentual todas as veces non se pode impracticable ali calquer tipo de actividade, balonmán, fútbol sá, o que patinaxe, o que queiras facer ali impracticable. Entón, bueno, creemos que a Xunta de Galicia ten unha que cumplir coa súa promesa e, como ben se di tamén pois na exposición de motivos, hai
unha ampla, o goberno, o Concello de Bueu neste momento, pois pagou o estudio a un arquitecto pois bastante importante, o que nos gustou, nos encantounos o seu proxecto, parece que a veciñanza de Beluso e os clubes deportivos tamén, redactouse co consentimento pois, dos clubes que usan, e tanto mirando as carencias que ten ese pabellón, e digamos que pois, saleu ese proxecto que é fundamental, como ben se decía tamén na exposición de motivos, que incluso poden chegar a que a Xunta de Galicia non lle coste moito, simplemente metelo no plan New Generation, porque xa se fixo así a través do goberno para que intentara ser unha cousa que non puderan ter disculpa para non facelo. Entón, bueno, pois simplemente decir iso, que Bueu necesita ese pabellón, esperemos que toda a corporación pois vote a favor de instar a Xunta de Galicia a que cumpra simplemente co que prometeu. Grazas. Abrimos unha quenda de intervención, si procede. Sí, Elena. Boa noite a todos e a todas. Bueno, a verdade é que me sorprende bastante a intervención feita polos voceiros que presentan a moción, sobre todo porque dá a impresión de que se está entrando en contradicións, é dicir, se trae unha moción aquí ao Pleno para remitir, donde a proposta de acordo é remitir un proxecto a Xunta de Galicia, en este caso a Secretaría Xeral, e que a Xunta cumpra co compromiso que ten adquirido. Cando, bueno, visto lo visto e escoitado o que acabades de decir, é dicir, aquí incumprimento de compromiso non hai ningún, porque non se remiteu o proxecto a Secretaría Xeral. Falaba o voceiro do BNG que a moción que está feita con luz e taquígrafo. Sin embargo, bueno, a min dá a impresión de que aquí se está escondendo bastante información e, sobre todo, non estades tampouco recollendo a realidade dos feitos. Vos falades aquí de que, bueno, que todo parece que empeza, non? Alá por febreiro de 2021, pero deberíades tamén decir por que empeza todo isto. E todo isto empezou, hai que ter memoria, non sei se o recordades, por aquela moción que nos presentamos, o Partido Popular presentamos para un convenio de colaboración, onde se instaba o goberno que se fixera as xestións para un convenio de colaboración, neste caso co pabillón Pablo Herbello, para cambiar a cuberta. E votastes en contra porque, bueno, a Secretaría remiteu uns días antes un borrador de convenio para que se estudiara e, bueno, pois o alcalde considerou que houbo unha deslealdade institucional e votou en contra, e a partir de aí foi cando se ten lugar esta reunión co secretario xeral, con Letelasa. E tal, e como vos recolledes na propia moción, se fala de que hai disposición por parte da Xunta para firmar ese convenio de colaboración, que veñan os técnicos aquí, que o goberno tiña un listado de prioridades ou de necesidades de todos e cada un, creo que das instalacións deportivas, desde os pabillóns hasta as pistas do Sistro, se falaba do campo do fútbol, da ampliación do campo de fútbol, e que en función deses informes técnicos que se valoraría e que se establecerían unhas prioridades que se remitirían á Secretaría Xeral para firmar ese convenio. De repente, nos atopamos que desde esa reunión de febreiro de 2021, aquí falades de que alá por xaneiro de 2022, como non había noticias, é dicir, esperades un ano, deixades pasar un ano, e como non hai noticias, pois entón mandamos a carta. E nesa carta vos volven a decir, e o recolledes tamén na moción, é dicir, é que vos mesmos vos estades contradicindo. E dice, é interese deste departamento establecer unha liña de colaboración. E se vos di que lle remitades cales son as prioridades. E despois, unha vez que rematades co que dice a carta, que dice, parece evidente, e ademais dice que dentro da competencia municipal, para que non vos sintirades ofendidos outra vez, nin que nadie pensase que había unha deslealdade institucional, se dice que seades vos, o sea, que se o goberno o que diga onde se vai a invertir. E a partir de aí na moción xa non decides máis nada. Aí acabouse.
Cales foron despois as xestións? Se remiteu ese listado de prioridades? Se lle dixo a Consellería, ou en este caso a Secretaría Xeral, que se iba a facer? Non, decides. Non, e a partir de aí encargamos a redacción dun proxecto. E é o proxecto que acabades de presentar a finais de decembro, que fixestes público no propio pabillón de Beluso para os veciños e para quen quiso asistir. Por lo tanto, traer agora aquí unha moción a 3 meses dunhas eleccións municipais pedíndolle, no, vamos a pedir apoio, como decía outro día o voceiro na comisión informativa, no, é que para que teña un respaldo. Pois benvido o respaldo, porque ata agora coa oposición pouco contastes. O contrario, todas e cada unha, salvo creo que 3 ou 4 excepcións contadas, calquera proposta que se fixo, polo menos dentro do noso grupo, atopou o rexeitamento pola vosa parte, é dicir, coa oposición pouco contastes, cos grupos da oposición. E vides agora pedindo un apoio á Corporación Municipal, é dicir, os grupos da oposición, para remitir un proxecto. O sea, desde cando para remitir un proxecto, un goberno, un alcalde, precisa do apoio dos grupos da oposición. E que, dende logo, a min sorprende, porque aquel goberno que goberna, como viñestes co mantra todos estes 4 anos, o goberno goberna, o goberno ten as súas prioridades, o goberno, en base á vosa autonomía organizativa, non? Bueno, pois, que erades quen, que non facía falta que nós que vos dixéramos o que tiñades que facer. E aparecedes agora con esta moción, digo, que parece máis un pouco así, bueno, como xa vai sendo un pouco tamén habitual, o infantilismo e un pouco o querer justificar a vosa falta de xestión todo este tempo, vir aquí a 3 meses dunhas eleccións municipais e dicir, bueno, pois agora vamos a remitir o proxecto á Secretaría Xeral e que un apoio da Corporación Municipal todos a una como Fuenteovejuna. É dicir, eu creo que hai que ser tamén un pouquiño máis serios e creo que a Secretaría Xeral en todo momento, e o propio alcalde o decía, creo que naquelas declaracións que fixo unha vez saído da reunión, é dicir, que unha vez aclarado o malentendido do anterior convenio, pois que se iba a establecer esa línea de colaboración e que había unha mantendida polas dúas partes. E agora aparecedes aquí, bueno, pois con esta pataleta, rabieta, non sei como lle queredes chamar. E despois, claro, a moción, se presenta como se quere o apoio da corporación, se presenta como moción dos dous grupos que gobernan. Tamén tedes mecanismos para contar cos grupos da oposición. Xa non vos lembrades de que hai unha xunta de voceiros que se pode convocar e se pode tratar temas de interés xeral ou temas importantes ou temas que... Non, iso tampouco... Xa non vos lembrades, é dicir, aos grupos da oposición son para deixalos a un lado durante estes 4 anos, porque realmente foi o que fixestes, e máis, as mocións que votastes a favor nosa nin sequera as levastes a cabo, é dicir, porque están aí e están sin cumplir, por lo tanto, a veces, bueno, casi é mellor que digades que non, pero xa digo, sorprende que este goberno, non, que presume tanto e que alardea tanto de experiencia, de veteranía, de que non fai falta que ninguén lle veña a decir o que ten que facer, que presente agora aquí esta moción pedindo que se remita un proxecto. Por que non trouxestes aquí o proxecto, por exemplo, do Astelero, do proxecto museístico? Por que non se trouxe aquí tamén por apoio da corporación? Porque, claro, cando as cousas van respaldadas, como decía outro día o voceiro, pois moitísimo mellor. Pois podéstelo traer. Por que non se trae a moción tamén para o apoio para as aceras, por exemplo, de Meiro, o proxecto, para remitir o proxecto a quen corresponda? É dicir, e podería seguir, mencionando, non? O sea, é única e exclusivamente aquí remitir o proxecto e que a Secretaría Xeral cumpla, é dicir, cumpla o que? Se non incumpleu nada. Se non hai remisión do proxecto, se vos non lle enviades, eles non saberán canto costa e cal vai a ser a porcentaxe que se vai a facer de cada administración, é dicir, canto vai a asumir cada administración ou como se vai facer, se asume a totalidade, se asume unha parte, 50-50, 80-20, é dicir, non sei, xa digo, a min isto pareceme un pouco tomadura de pelo vir con este tipo de mocións e querer justificar o traballo que non se fixo durante estes
casi 4 anos, e o feito, xa digo, vos mesmos o recolledes na propia moción, vos mesmos estades desmontando a moción e entrando en contradicións, pero, bueno, alá vos, nós nos imos abster. Alguna intervención máis? José? Sí. Boas tardes. Quedoime cunha nota que dixo Julio aí que o pabellón foi feito pola Diputación, foi financiado pola Diputación no seu momento, e recepcionado, quen gobernaba cando se recepcionou? Financiado por matizar, 80%, se non me falla a memoria, 80%, Diputación, 20% Concello. Cando... Agora está recepcionada na selección de 2007. Vale. Se non te acordas como así a visita, en este caso, non me acordo. Pois porque non me acordo. Bueno, a verdad que os... A verdad que eu sempre defendín aquí cando se fala de que a Xunta non aporta prácticamente, ou a súa aportación é prácticamente nula, eu sempre defendín ese feito, porque que se mira é sabido por todos que é así. Ano tras ano, nos presupuestos da Xunta, pois vou sempre ben desaparecida. E eu estou tamén moi de acordo con todo o que se fala, tanto nesta moción como na seguinte da calle Pazo Fontenla. Pero é que me fastidia non votar a favor, pero é que isto, despois de unha tramitación tan larga ou, digamos así, tan exhaustiva e traballada como é esta, deste trámite, deste pabellón, despois de que se fixera un estudio, despois de que se contratara un arquitecto, despois de que se fixera o proxecto, sin nos ter constancia ninguna, ou nunca nos se nos dixo, mira que a isto vamos a facer así, este é o que nós pensamos que é bo, vos que opinades, porque ten razón Elena, que nunca para iso, nunca nos chamades para nada, porque vos sodes os gobernades, parece ser que tendes a cousa divina de facer todo pois sempre nas mellores condicións. Claro, eu, como di Leal, que quere que o proxecto conte co aval da corporación. Eu non me sentiría cómodo se tuvera que dar o aval ou dar o meu voto a favor nesta moción cando se fai un proxecto de 1 millón de euros, non se trae nunca aquí os membros do Partido Socialista, tanto meu comiño como eu, non sabemos nin como é o proxecto, nin que se arregla, nin que non se arregla, nin onde son as unidades, nin como non son. Se fala dun proxecto de 1 millón de euros, a nós nunca nos dixestes, oye, mira, toma este proxecto, ao contrario, traedes isto aquí, este papel, o proxecto, nin calquer trámite anterior, está aí para poder mirar, decir si estamos a favor, si estamos en contra, si ese arquitecto, o mellor, porque ten que ser 1 millón de euros o que di este arquitecto, e o mellor non hai outro arquitecto que diga que o mellor con 750.000 se arregla, eu non sei, é que estas cousas é que non as entendo. Eu teño, sintindo moito, vámonos a abster, porque eu creo que estas non son formas de facer unha tramitación de un proxecto, nin de ningún proxecto como facedes vos aquí na corporación. De intervencións? Espera. Listo, José. Xosé Leal, pediche a palabra? Ben, a verdade, vou dicir unha cousa que vai en contra do traballo que fixen antes, pero unha mágoa que este pleno non se este emitindo, porque quedaría claro ante a cidadanía de Bueu que nin o PSOE nin o PP queren que a Xunta financie a reforma do pabellón de Beluso. Claramente. Bueno. O receso é cumplir coa cidadanía e saber as deficiencias que teñen os pabellóns. Se vostede fixera un pouco de oposición preguntando aos clubs, sabería os problemas que ten o pabellón de Beluso, como sabe o goberno e como seguramente sabe o PP. Entón, que descoñeza o por que hai que facer as obras no pabellón de Beluso, a min me sonroja.
E eu levei deportes, e me sonroja máis aínda. Me sonroja tamén que a súa excusa cando foi da piscina era que a iba a facer o técnico municipal e agora a excusa é que o fai un técnico de fora. A vostede non lle vai ben nin que o fagan os da casa nin os de fora. A vostede non lle vai ben que Bueu avance. Pero bueno, a xente pois terá que saber o que vostedes queren e realmente pois por que non queren que se arranxe o pabillón de Beluso con este proxecto. E xa do que fala a voceira do PP, que comeza falando de incongruencia e de esconder a realidade dos feitos. E falou incluso de memoria. Memoria histórica, que a citou así un pouco polo baixo o vicealcalde, efectivamente, citou que deslealdade sí que houbo pois en aquel ano 2007, cando un suposto alcaldable veu a sacarlle a alcaldesa daquela o mérito de facer o pabillón. Eso sí que é deslealdade, pero bueno, eso son cousas que cada un pois ten que saber si o daquilo foi bo para Bueu ou non, ou si isto vai ser bo ou non. Aquí finalmente se deron 50, 60, 70, 80, 90 voltas para decir que non se quere que a Xunta financie a reforma do pabillón de Beluso. Porque claramente é o que se está pedindo con esta moción, que a Xunta financie a reforma do pabillón de Beluso. Xa lle damos un proxecto feito, xa lle damos un proxecto feito co seu custo, con ese 1,5 millón de euros, para que se poida xa desenvolver un convenio a partir dese proxecto. Xa lle damos un proxecto que cumple cos estándares para recibir fondos europeos, primordial hoxe en día, que hoxe en día non se debería facer ningún proxecto deses que se critican sin este aval. E realmente se dan 50.000 voltas para decir que a Xunta non invista en Bueu. A mí caería má cara de vergonza con iso, pero bueno. E despois cita a voceira do PP o Asteleiro da Banda do Río. Si vostedes querían botar Asteleiro abaixo, que veñen a defender agora o Asteleiro, si cando entramos no goberno, cando se entrou no 2007, si había unha orde para costas para votar vostede, solicitaba que se votara abaixo o Asteleiro. Que veñen a defender agora do Asteleiro da Banda do Río? Agora sumaránse pois a lógica de que defender a Carpintería de Ribeira, pero daquela non defendían a Carpintería de Ribeira. Entonces non veña a decir que vostede quería participar da Carpintería porque quería participar no seu derrube. E iso a xente sabe, a xente non é parva, non a fagan parva a xente. E eu creo que, en resumidas contas, vir aquí cun proxecto onde se explica con luz e taquígrafos. Que quería? Que puseran que non nos íamos contentar cun convenio para un videomarcador, que collemos e o videomarcador o pagamos nós, e que queríamos máis, que o pobo de Bueu, o deporte de Bueu quería máis que unha porcentaxe dun videomarcador que quere que se lle financie unha obra en condicións. Eso é o que quería que dixéramos na moción? Que o PP prefire iso, prefire unhas migallas para pagar un videomarcador, unha parte dun videomarcador e non ten necesidades como un pabillón novo ou como tiña no seu momento unha piscina. Home, eu creo que defender o amo, defender a Xunta, defender o PP, eu creo que debería sonrojarse un pouquiño vostede se vai defender que a Xunta non invista en Bueu, porque eu creo que lle gustará presumir ante a cidadanía, ante os seus votantes ou ante todo o mundo, cando a Xunta invista en Bueu. Entón, non poñan paus nas rodas, sexan partícipes dun proxecto que vai supoñer o fin dun problema eterno, un problema que recibimos unha herdanza envenenada e que xa se destinaron fondos para melloralo e non foi posible porque ese proxecto xa naceu viciado, non, naceu o seguinte desde os seus comezos. Por qué? Por querer facelo para unhas eleccións. Aí non foron 3 meses, aí foron semanas antes das eleccións, cando se veu a facer a inauguración. Cando o proxecto e cando a execución estaba sendo pois bastante mala, como poderían dicir calquer técnico. Entón, eu creo que non deben darlle máis largas o tema, deben decir claramente que o que non queren é que a Xunta gaste os cartos en Bueu, deben querer que os gasten en Marín, que os gasten en outros lados. Pois bueno, díganllo á cidadanía, díganllo, nós non queremos que, estando o goberno de Bueu non estando nós, que non se invista nada. Pois bueno, pois díganlo así, claramente. E se non queren participar desta moción, como da seguinte que vayan a facer, se non queren ser parte activa e que se recorde como que foi unha unanimidade a hora de solicitar unha instalación, pois
Dígano claramente, voten en contra, non anden con medias tintas de abstención, voten en contra directamente. Digan que iso, que o goberno non traballa, que os proxectos están mal feitos, que non poñemos na moción o traballo que fixo o PP xestionando que se fixera non sei que querían que se pusera na moción, digan o que queiran, pero, por favor, respeten o que é a cidadanía de Bueu, o deporte de Bueu, e non fagan pois, que non vaya aprobada por unanimidade esta moción que eu creo que é primordial para que a Xunta vexa que realmente vamos en serio coa reforma do pabillón de Beluso. Sí, Xulio. Home, un pouco só voceiro do BNG quitoume o que tiña pensado. A verdade é que eu si lle pido o apoio ao PP, eu si lle pido a axuda ao Partido Popular. A mí non me caen os anéis por pedir axuda ao Partido Popular e ao PSOE para que esta moción vai arriba. Porque estuvo moi ben cando Lete Lasa, o delegado, non sei que cargo ten, o inspector xeral, ou sabe Dios que coño é, pois, perdón, polo posto, non por el, polo posto. Polo posto que non teño nin idea de que posto ten. Entón, decir que cando non lo dixo, pois, pideunos, por favor, mándenos todas as necesidades que teña e mandaron un feixe delas, como ben ditou que está igual máis enterada que o propio goberno do que se manexa a Xunta no seu interior, nos seus recovecos, pois mandouselle, como ben dixo ela, a cuberta do Pablo Herbello, a pista do Sistro, o pabellón de Beluso, reformas do campo de fútbol, abrir, pois, incluso para poder entrar os autobuses, pedíonselle moitas cousas. E a contestación do señor Lete Lasa e do señor Benavides e da voceira do Partido Popular, que foi polos clubes, polo menos polo pabellón de Bueu, a vender un marcador. Un marcador que sobraba, creo que na estrada, creo que non era para Bueu, pero como lle sobrou unha estrada que lle pasou o mismo que a nós, os seus técnicos municipais non foron capaces de encaixalo, os cartos que tiña que pôr o Asuntamento non foron capaces de encaixalo nas condicións que lle pedía a Xunta para cofinanciar un marcador, pois non nos quedou máis remedio que comprarlo con cartos do Concello e aí está posto. Un novo videomarcador no pabellón Pablo Herbello de Bueu, sin que a Xunta gastase un peso, non vai a ser que se herniaran por dar 18 ou 20.000 euros para Bueu. É certo, poderá falar o alcalde bastante mellor que a min, que si se lle mandou non o estudio de detalles simplemente do que queremos, mandouselle as necesidades que ten Bueu a nivel deportivo para que eles nos instaran a dicir, bueno, pois podemos chegar hasta aquí, hasta aquí, hasta ali. Como a calada por resposta foi, a calada non, foi o videomarcador, o famoso videomarcador que xa dixo Xosé Leal, non? Ese famoso videomarcador salía a palestra, pois calaron do resto, nunca máis nos chamaron, nunca máis dixeron de firmar un convenio, nunca máis se puxeron en contacto de Bueu, porque, mira, vamos a dar prioridade, pois, ao campo de fútbol en vez do pabellón ou tal. Entón, ao goberno non lle quedou outra que dicir, bueno, clubes deportivos de Bueu, que necesitades? E o 99% dos clubes dixeron o que necesitaban, por suposto, pois o fútbol necesita pois desde uns banquillos novos, o remo tamén necesita pois obras na súa tal, pero o goberno pois decideu que o fundamental, porque digamos que era o que máis perentorio para nós era darlle todo mallado á Xunta de Galicia para que non a financiara. Que despois, como ben di o voceiro do PSOE, que a Xunta pode dicir, mira, que millón e pico non, porque aquí podemos cambiar material e tal, e tende 700 ou 800.000 euros, ou cuidado, isto non chega a nada, e aquí fa falta 3 millóns de euros. Que despois que o digan eles, pero remíteselle, ou vaiselle remitir o proxecto este, e esperábamos contar coa axuda do Partido Popular para remitirlo e que tuviéramos un poquinho de a ver si desta nos fan caso. Porque hasta o agora, desde o ano 2003 que recordeu, que se debía cartos, bueno, e despois tamén é verdad, como se dixen antes, outro alcalde do BB fixo un convenio para pagar, eu creo que neste momento a Xunta de Galicia a deportes non se lle debe un peso, co cal podíamos entrar
na roda de repartir os cartos que reparte todos os anos. Bueno, é o que hai. Bueu non ten deporte, Bueu non ten nada, o mellor, pois mira, sei o que sei. Habrá que pedirlle un hipódromo para que veñan os de Sansenso aquí, que mira, non teñen en Sansenso hipódromo, pois o mellor aquí, os de Marín, non, que veñan aquí na Escola Naval Militar, que tamén poñan hípica, e listo. O mellor un hipódromo si non lo patrocinan, pero o que quere a xente de Bueu, pois non. Continuamos, algunha intervención máis? Sí, Elena. Bueno, o voceiro do BNG pide respeto para a cidadanía de Bueu. Eu creo que hai que ter tamén respeto aos cargos da Xunta de Galicia. Hai que ter respeto tamén a eles, polo que representan. E eu digo tamén o voceiro de ACB, iso de, non me acordo como se chama, non sei que cargo ten e tal. Bueno, pois o pon na moción, o xefe provincial de deportes. Non é tan complicado ni tan difícil de entender, nin de decir. Entende? O sea, eu creo que hai que ser un poquinho máis respetuosos, o sea, nós pedimos respeto pero non despois para os demais, vale? Si o secretario xeral, vale? O sea, eu creo que non estamos aquí de broma. Bueno, non sabía, non sei que o sabe o perfectamente. O que pasa é que, bueno, hai que vir aquí a facer así un pouco, non? O papel, bueno, vostede non sabe o que non quere. Vostede non sabe o que non quere. Vostede non sabe o que non quere. E o voceiro do BNG, claro, ai, que pena que non hai retransmisión. A culpa non sei de quen é, nosa, dende logo non é, que non se retransmite o pleno. Porque xa non é a primeira vez tampouco. E xa nunca quisemos entrar en ese tema. Pero levamos un mes que sin volumen, outro mes que non se retransmite, outro mes que hai problemas técnicos. Por lo tanto, non veña ahora aquí como dicindo, ai, que pena, que a xente non pode saber. Non fomos nós quen fastidiou o aparato, quen non. E xa estamos tamén un pouco cansos, entende, de que todos os plenos que pase o mesmo. E despois, bueno, pois veñen aquí con marcador, un videomarcador, 20.000 euros. Se o convenio do videomarcador foi moitísimo despois a todo isto. O convenio do marcador foi o ano pasado e o firmastes, que non é que receitastes. Non, dicir a verdade. Vos firmastes o convenio e despois non fostes capaz de justificar a subvención ou de comprar, e ao final dixestes, tuvestes que renunciar, porque creo que tiñades que justificar o 20 tantos de decembro e o día 13 de decembro firma o alcalde a resolución renunciando a ese convenio e se perderon eses cartos. Non é que o marcador viña de outro concello, non, seguramente ese marcador iría para outro lado porque aquí non se colocou e o que se colocou aquí foi máis pequeno tamén. O sea, decir todo, postos a decir podemos decir todo, entende? E medias verdades, e ocultismos, e non, é que xa está ben tamén, e que veñades ahora, non, é que o PP non quere e non apoia que a ciudadanía de Bueu os clubs deportivos. Perdón, e vos que fixestes hai 2 anos, cando votastes en contra do convenio da moción que presentamos nós, e tamén era un convenio para Pablo Herbello, para o cambio de cuberta. Vos votastes en contra. Iso significaba que non estabades coa ciudadanía, cos colectivos, non. Vos justificastes naquel momento que tiñades outras prioridades, que o goberno goberna, que vos sabíades o que tiñades que facer e que, bueno, que había unha deslealdade institucional porque non se fixeran as cousas. Unha vez solventado ese tema, que se recuperaron as reunións, o alcalde co secretario xeral, pois creo que hai unha disposición, e vos, xa digo outra vez, vos mesmos o decides na propia moción. É que estades culpando a Xunta de Galicia cando vos estades dicindo aí que hai disposición da Xunta de Galicia para firmar o convenio. E ora o problema é que o PP non aproba que se remita un proxecto. Desde cando necesitades o apoio neste caso do PP para mandar un proxecto? Cantos proxectos mandades, non digo a diario, pero cada certos meses ás distintas administracións? Trouxertes algún por aquí, non? E puxen o exemplo do Asteleiro como puden poñer o da sala arqueolóxica, exactamente igual. Se firmou un convenio, se mandou o proxecto e punto, xa está. E agora aquí, bueno, nos rasgamos as vestiduras, porque o PP non apoia que se remita un proxecto. Iso estará dentro das vosas competencias de organización e a vosa autonomía, non? Remitir un proxecto. Aviados vamos, entón espero que para o pleno que veñan outras tantas mocións con este tema, repetindo o mesmo, porque se ora cada proxecto que se vai a presentar vades a pedir o apoio da corporación, pois, bueno, benvido sea, tamén o digo,
nos teñades en conta, benvido sea, porque a toda agora, pois, tampouco é que contásedes moito con nós. Sí, José. Bueno, nós vamos a cambiar a postura e vamos a votar en contra. E volvo a repetir, votamos en contra non porque non esteamos seguros ou porque non estemos de acordo con que a Xunta non dá cartos para Bueu e hai que pedillos. Votamos en contra porque durante toda a tramitación deste proxecto ou do que sea, a nós non se nos informou de nada. Bueno, pechar ao alcalde este asunto, ¿no? E hai algunhas cuestións que sí me gustaría matizar, aclarar e incidir en outras. Unhas teñen que ver co que considero que a autonomía dos grupos a que se apela constantemente, non? A hora de presentar, formular as propostas ou as mocións que se consideran pertinentes, non? Os grupos da oposición creo que teñen absoluta liberdade, como viñeron exercendo ao longo destes anos, para presentar as mocións que estimaron convenientes ou oportunas en cada momento, non? Recentemente tratamos unha do Partido Socialista en relación coa sanidade, trataremos a continuación nesta orde do día unha tamén do Partido Popular en relación co 8 de marzo, e teñen, digamos, a súa autonomía, liberdade, en este caso, a hora de formulalas, non? En ningún caso quixeron tampouco estas ou outras que teñen presentado e apelar a esa xunta de voceiros para consensuar cos grupos tamén que estamos gobernando, a hora de procurar presentalas conjuntamente. Podemos ter aquí unha atitude crítica por ese motivo ou non. E se ese é o dereito que teñen os grupos da oposición, ese mesmo dereito que teñen os grupos que están gobernando, a formular, en este caso, as propostas, as mocións que consideren oportunas no momento que consideren oportuno ou necesario. E creo que esa non debe ser a razón dunha crítica, entendo eu. Se pode explicar, se pode pedir, en este caso, que o goberno municipal comparta máis asuntos, se é o que realmente se quere. O que non se pode utilizar é como unha excusa permanente a hora de fixar unha posición sobre o fondo do asunto, que realmente é do que estamos abordando e tratando, tal como expuseron os voceiros propoñentes. Aquí se está tratando dun asunto importante que foi motivo, ademais, de debate plenario con motivo. E aí é onde vou empezar a corregir, se non me falla a memoria, Elena, a voceira do Partido Popular. Eu creo que eses convenios aos que fai referencia vostede da Xunta de Galicia se presentan por rexistro do Concello con posterioridade a que vostede, en nome do seu grupo, presenta a moción para debate plenario. É dicir, hai primeiro unha moción e a continuación veñen os convenios, os borradores de convenio da Xunta de Galicia. Non quixera equivocarme se son os dous, un que teñen que ver coas reparacións no pabellón Pablo Rebello e outro xa directamente co videomarcador. O convenio que se asina meses máis tarde por parte da alcaldía, pero xa meses máis tarde a que vostede trouxera xa tamén aquí a pleno, creo que non sei se a moción viña por un dos convenios, pero creo que estaban os borradores de dous. Tería que, en todo caso, facer esas comprobacións oportunas. Pero, en todo caso, insisto, o borrador do convenio para o videomarcador creo que xa estaba presentado con anterioridade. Máis rigor a hora de explicar, en este caso, tamén a posición do Goberno municipal en relación con este asunto. Hombre, se pode criticar absolutamente todo. O que non é criticable, primeiro, é que se quera todavía a día de hoxe falar dun malentendido. E cando desde a Xunta de Galicia se lle entrega un borrador de convenio ao Concello sin que o alcalde nin nadie do Goberno municipal coñezan ni o interés que ten a Xunta de Galicia en traer unha actuación para o Concello. Poderíamos estar máis ou menos de acordo, pero nin coñecemos. Curiosamente, días despois, como dixen fai un momento, que o Partido Popular presentara esa moción. Que sorpresa. Que sorpresa. A continuación, obviamente, hai unha rectificación, o cal eu agradecín persoalmente tamén, despois da crítica, obviamente, tamén pública, pero sí agradecín e recoñecín o secretario xeral de Deporte, Lete Lasa. Houbo, en ese momento, tamén, digamos, aberta, un diálogo, unha comunicación, non unha negociación propiamente, que non era en aquel momento todavía o momento de levar a cabo, pero sí que hubo unha declaración de intencións. Eso se materializa
pois nunhas conversas, nun traballo que se levou a cabo, despois de que de forma reiterada o alcalde chamou en varias ocasións para que enviara as persoas que el quedara de enviar aquí, enviou, en este caso, o xefe provincial de Deportes, igual que algún técnico, que eu me pregunto, si realmente todo estaba a partir dese momento, dese listado de prioridades como se lle enviara, se lle entregou en persoa, pero tamén despois, só en mans, no tellado do goberno municipal, eu me pregunto, a que veñeron os técnicos entonces aquí da Xunta de Galicia a facer unha comprobación en vivo e en directo da situación de todas e cada unha das instalacións e a documentación que localizamos, que non foi muta, desas infraestructuras deportivas, se lle trasladou tamén, se lle entregou copia de todas elas, me pregunto, para que a quixeron? Non entendo para que a quixeron. Si viñeron aquí a comprobar como estaban, entendíamos desde o Concello que serían eles, obviamente, o que establecerían esa priorización, dai o tempo de espera por parte do Goberno municipal. Unha vez que detectamos que o tempo, obviamente, xa é excesivo, e cando remitimos para que se nos explique, en este caso, por parte da Xunta de Galicia, como queren continuar, como queren proceder. En ese momento, resposta, que obviamente volvo a reconocer e agradecer por parte do secretario xeral, é que sexa o Concello que estableza esa priorización. E tal e como manifestáramos desde o primeiro momento tamén que nos reuníramos cos clubes deportivos, a primeira gran actuación que había en aquel momento, e hai declaracións de todo tipo, creo que tamén no plenario que debatíramos as súas mocións, é que esa primeira gran actuación tiña que ter lugar no pabellón municipal de deportes de Belús. O que fai a continuación o Goberno municipal é poñerse máis a obra e encarga un proxecto, contrata un proxecto. Un proxecto que nace tamén desde esa vocación de contar cos clubes, de participación tamén, e hai varias reunións que teñen, as primeiras nas que estamos tamén representantes do Goberno municipal, pero sobre todo que están os representantes dos clubes deportivos que teñen varias reunións antes, durante e sobre todo na última parte da redacción do proxecto, non? Que, como ben dixo, pois se presentou a finais do pasado ano no propio pabellón municipal de deportes de Belús. O que toca neste momento non é aprobar, aquí non se aproba o proxecto. Aquí o que se está propoñendo é que se aprobe, en este caso, que esta actuación con este proxecto é o que queremos que financie a Xunta de Galicia. Non estamos levando a cabo a aprobación de ningún proxecto. Por certo, así como teñen interés en consultar calquer outro expediente que hai e que ao mellor non teñan acceso a eles directamente porque o Goberno municipal non lle puso o seu coñecemento, pero cando teñen interés saben pedilo e acceden aos proxectos que queren. Nunca tuveron ningún problema. Si tuveran interés antes deste plenario, antes da comisión informativa, ou entre a comisión informativa e este plenario, podrían ter perfectamente acceso ao proxecto, a coñecer con detalle o proxecto. Este proxecto é un proxecto concienzudo, onde pretende resolver todas esas situacións que se foron detectando desde o primeiro momento, pero, sobre todo, nace coa vocación de ser un edificio, ademais, referente, desde o punto de vista da innovación, desde o punto de vista da eficiencia enerxética, non? Do que son, neste momentos, eu creo que non solamente os tempos que nos toca vivir, sino as políticas que están protagonizando nestes momentos acción de goberno de todas as administracións públicas. Non? Por lo tanto, máis alá das determinacións propias do proxecto, o que se busca nestes momentos, como decían os concelleiros tamén, é o apoio, o refrendo de toda a corporación municipal para que a Xunta de Galicia aprobe esta gran inversión para Bueu, que eu creo que o merecemos, que o necesitamos, e creo que está perfectamente justificado desde fai moitos anos que por parte da Xunta de Galicia non se leva a cabo unha actuación desta entidade. Me atrevo a decir que nunca, a nivel deportivo, a Xunta de Galicia levou a cabo unha actuación como estas, porque ata o pabellón municipal Pablo Herbello foi financiado máis dun 50% polas arcas municipais dos veciños e de veciñas de Bueu, algo que non sucedeu en outras infraestructuras deportivas, en outros pabellóns, por non referirme xa nin a piscinas, nin a pistas de atletismo ou similares. Por lo tanto, creo que con isto dou xa por finalizada a miña intervención, creo que hai razóns máis que suficientes para que esta proposta, esta moción que presentan os dous grupos municipais que integran o Goberno, pois goce, conte co apoio dos dous grupos da oposición. Se non é posible, tampouco pasa nada, Quer dizer, se algo tamén que é habitual, quer dizer, o Goberno propón, a oposición vai en contra, e cando a oposición
propón e o Goberno municipal considera que apoia, apoia, e cando considera que non apoia, non apoia. Non pasa nada. Autonomía e legitimidade, en este caso, para fixar a posición independentemente de onde estemos. As excusas para outro momento, non para este momento onde estamos debatindo un tema tan importante para Bueu. Vamos a proceder á votación, polo tanto, da moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Sí. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal de BNG ECB para instar a Xunta de Galicia a asumir o financiamento do proxecto de renovación integral do servizo de abastecemento e saneamento na rúa Pazos Fontela. Dou lectura o ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, como mencionei anteriormente, celebrado o pasado 30 de xaneiro, que ten cuso resultado da votación é o seguinte. Votos a favor, 4 do Grupo Municipal do BNG, votos en contra ningún, abstencións 4, 3 do Grupo Municipal do PP e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Ten os voceiros a palabra, en este caso tamén para a defensa da moción. Ben, vamos con outra moción que eu creo que a parte expositiva é suficientemente clara. Queríamos que fose clara e que con luz e con taquígrafo se conocese, digamos, o desenvolvemento de toda esta xestión. Hai xa moitos anos que o Concello de Bueu ten advertido do mal estado no que se atopa as rúas Pazos Fontela, unha das principais arterias do casco urbano en a que o pavimento dos vehículos se atopa deteriorado o mesmo que as vereas rúas, nas que existen múltiples baldosas levantadas. Así mesmo, os servizos de abastecemento e saneamento de auga están obsoletos, co que supón tamén riscos de vertidos ás canles fluviais. Co obxecto de promover unha actuación integral, o Concello de Bueu dirixiuse en diversas ocasións e de diversas formas á Xunta de Galiza, que é o organismo titular do vial e o que compete realizar unha actuación de mellora. Nomeadamente, desde a Alcaldía, mantivéronse conversas de forma presencial e telefónica tanto coa Conselleira de Infraestructuras e Mobilidade como coa Directora de Augas de Galiza, de forma máis intensa no ano 2019, en as que quedou de manifesto o interese municipal a prol dunha actuación que incrementase a seguridade das persoas usuarias deste vial e contribuíse a diminuir os impactos sobre o medio ambiente, que é algo que se recolle no noso Plan de Actuación do Clima e da Enerxía aprobado en sesión plenaria da Corporación. En novembro de 2019, o Concello de Bueu xa dispoñía dun proxecto para promover unha actuación integral na mellora de beirarrúas de Pazos Fontela, que foi remitido á Consellería de Infraestructuras da Xunta de Galiza despois de sendas conversas coa Conselleira de Infraestructuras e a Directora de Augas de Galiza. Segundo queda acreditado nunha noticia aparecida no xornal Faro de Vigo na edición do Morrazo, o 4 de novembro dese ano, as conversas mantidas nos últimos tempos tanto coa titular do Departamento Autonómico, Etel Vázquez, como coa Directora de Augas de Galicia, Teresa Rodríguez, serviron para pulsar o interese por parte de ambos entes en investir na mellora da rede de saneamento e de separativo de pluviais deste vial. Augas mesmo tiña previsto unha reserva de €500.000 para investir no cambio de colectores. Estos son palabras todas entrecomilladas, porque son as que citaron na prensa estas persoas. Por iso, e a vista dese interese da Administración Autonómica, dende o Goberno local aproveitouse a ocasión para demandar unha actuación máis ambiciosa que incluíse a mellora da rede de abastecemento de augas e a sustitución das beirarrúas. O 7 de outubro de 2020, un técnico de Augas de Galiza, acompañado do alcalde, técnicos municipais e o responsable da empresa FCC Aqualia, realizou unha visita á zona que fora solicitada pola alcaldía para valorar unha actuación integral, sobre todo porque a rede de saneamento actual é unitaria e atópase obsoleta e ao límite da súa capacidade co risco de rupturas e filtracións. Ademais, o carácter único desta rede dá lugar á sobrecarga hidráulica da mesma nos períodos de precipitación, sobre todo na zona próxima ao río Bispo. Xa o 18 de xuño de 2021,
o Concello de Bueu remitiu á Consellería de Infraestructuras e Augas de Galiza un anteproxecto valorado en 1,1 millóns de euros co obxectivo de instar a Xunta de Galiza a que financiase esta actuación tan necesaria e prioritaria para a vila de Bueu. Posteriormente, en setembro dese ano, procedeuse a enviar un proxecto definitivo despois de que se mantivesen diversas reunións e conversas coas persoas responsables dos departamentos autonómicos. A remisión desta documentación pola nosa parte levou a que en decembro se convocase unha reunión entre a Alcaldía e a Conselleira de Infraestructuras, na que se informou de que o proxecto se insería no Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional, FEDER, da Unión Europea, no marco do saneamento das rías. Así, tal e como quedaba recollido na noticia aparecida no Faro de Vigo, edición do Morrazo, do 24 de decembro, se a proposta finalmente recibía o visto bo, a tramitación sería prácticamente inmediata, pois a subvención dos fondos europeos debería estar justificada en 2023 e o prazo de execución estimado sería de 6 meses. A partir de aí, os grupos que conforman o Goberno de Bueu vimos traballando dende o convencemento nun proxecto tal e como nos lo foron solicitando o propio ente autonómico, sempre dende a apariencia de que conseguiríamos o citado apoio financeiro, posto que xa parecía unha realidade. Así, despois das pertinentes revisións por parte dos técnicos de Augas de Galiza, e tal como consta no expediente 1701-2021, por si queren velo tamén, ou se quixeran solicitar o acceso a él, cousa que non fixeron, fixemos as correccións solicitadas e achegamos de novo o proxecto, ademais de completar o resto de trámites que se nos foron requerindo, como o informe técnico de compatibilidade urbanística e a solicitude do informe de viabilidade á Axencia Galega de Infraestructuras, así como o informe sanitario para a concesión de augas de abastecamento. Tendo en conta que, aínda que corresponden ao Concello de Bueu as actuacións de dotación de infraestructuras municipais, tanto de saneamento como de abastecemento, tamén é certo que a Xunta de Galiza, a través da Lei 9/2010 de 4 de novembro de Augas de Galicia, e con cargo ao coñecido como Canon da Auga, leva a cabo unha recadación cuantiosa de forma anual e que deberá repercutir na mellora de ditas infraestructuras do Concello de Bueu, especialmente no que se refire á mellora ambiental e a evitación dos verquidos ás canles. Así mesmo, hai que ter en conta que este proxecto tamén prevé actuar sobre a capa exterior dos pavimentos, que se atopan nunha situación lamentable e perigosa para as persoas viandantes, tal e como xa vimos alertando ao longo dos diversos anos en no que tamén fixemos abondosas reparacións. Este vial é competencia da Xunta de Galiza, polo que lle corresponde ao organismo autonómico mantela en perfecto estado, tanto a calzada como as beirarrúas. Posiblemente, a Xunta de Galiza non contaba con que o Goberno do Concello de Bueu levase a cabo a xestión dun proxecto de forma eficiente e áxil, cumprindo con todas as exigencias e requisitos. Consideramos, entón, que o Concello fixo correctamente todos os deberes, polo que a Consellería de Infraestructuras e Augas de Galiza deberían asumir o financiamento do proxecto e cumprir co acordado. Por todo anteriormente, e para que sexa unha demanda que conte co apoio de toda a corporación, os grupos municipais do BNG e da ACB solicitamos do Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: instar a Xunta de Galiza a que asuma o financiamento para levar a cabo o proxecto de renovación de servizos de auga na rúa Pazos Fontela, utilizando os recursos que se consideren oportunos, tal e como se acordou nas diversas reunións mantidas nestes anos. Ben, como ben indiquei, pois trátase doutra moción na que a exposición de motivos é bastante clara, entra bastante en detalle digamos, desa cronoloxía da xestión deste proxecto, un proxecto que foi elaborado por Aqualia, o sea, polo servizo municipal que presta a empresa Aqualia, e a cal pois elaboraron eles un proxecto que técnicamente, e o preguntaba o voceiro do Partido Socialista, pois en cantos acabados pois combina as baldosas hidráulicas con outras materiais como o granito e se mal non me equivoco, si leva granito de dous tipos en diferentes espazos, tanto nos pasos de peóns como en outras zonas, o sea que é unha combinación de diferentes elementos e diferentes materiais pois para dar esa uniformidade a toda esa rúa.
É importante decir que aquí o objetivo que persegue o goberno, que perseguimos os dous grupos do goberno e que, igual que fixemos na anterior moción, pois é tratándose dunha actuación de calado, dunha actuación valorada en máis de 1 millón de euros, neste caso en 1.100.000 euros, pois que realmente volva a haber ese acordo unánime da corporación pois para que a Xunta vexa que realmente non é un tema baladí, sino que é un tema que sempre se tratou neste Concello, que incluso é recurrente, como no seu momento foron recurrentes pois mocións como as beirarrúas no lugar de Vilara ou na zona previa en Cabalo e na Chadiza, que tamén foron acordos que se tomaron no seu momento aquí e que, como podemos ver, inda que sexa en pouca medida, foron cumprindo a Xunta, polo que entendemos que tamén é bo que haxa acordos unánimes da corporación. Eu xa non sei se, vendo o que foi o anterior debate da moción, pois se haberá interese ou non por parte dos grupos da oposición de votar a favor desta moción. Eu, e volvo a insistir, e volvo a ser redundante, e seguirei sendo as veces que faga falta, en que realmente o mellor para o pobo de Bueu é que a corporación sexa unánime en esta petición. Vamos a abordar un problema que en parte, e a solución na medida das súas posibilidades xa está levando a cabo o Concello. O Concello está gastando recursos propios moitas veces en arranxar algún desperfecto nalgún dos pavimentos da rúa Pazos Fontela, e é unha cuestión que non pode estar soportando sempre o Concello, porque o Concello non é o titular dese vial, e non vamos a pedirlle que na casa que non é nosa que teñamos que arranxar nós. Entón, en ese aspecto, eu creo que esa parte dos pavimentos é unha parte importante desta actuación, pero non é menos importante, e é o que e para iso tamén o proxecto foi elaborado pola empresa Qualia, é o que queda debaixo desa obra, que é pois unha das cuestións que debemos seguir resolvendo. Este goberno leva traballado moito e moi ben, porque outro día nos lo recordaba aquí un dos veciños aquí presentes, que este ano, pois, por exemplo, non houbo inundacións. Entón, algo de traballo bo se debe levar feito dentro do goberno pois en estes últimos anos para que non houbera esas inundacións, pero sí que temos que seguir mellorando nesa rede separativa, nese incremento de capacidade, porque as necesidades do Concello e dunha vila que medra pois van cambiando, e eu creo que en ese aspecto debería haber ese novo esforzo da Xunta de Galiza, un esforzo que conseguimos recabar, porque o noso goberno non nos caen os anéis, como decía o vicealcalde. Si temos que agradecer o traballo que desenvolve a Xunta, eu mesmo o fixen e o alcalde nas visitas cando foi a conselleira pois nas rotondas ou na propia senda peonil, ou incluso, pois seguramente o alcalde no seu momento, no ano 2008, se non me falla a memoria, cando se fixo tamén unha actuación na Banda do Río, tamén agradeceu ese investimento da Xunta, pero eu creo que hai que ser categórico a hora de incidir en que ese canon que se lle cobra a cada veciño pola auga, un canon que se cobra hasta polos pozos, e foi unha cuestión que xerou bastante polémica e que pode ter os seus detractores e os seus defensores, pero que realmente está aí e se leva executando fai moitos anos, pois conleva que os veciños e as veciñas de Bueu están pagando directamente a Augas de Galiza. Non é un imposto que pagas e vai á Caixa Xeral da Xunta ou é algo que se distribúe. Non, se está pagando directamente a Augas de Galiza, precisamente porque o obxecto dese canon, unha das súas cuestións fundamentais é a mellora das infraestructuras, tal como reclama moitas veces a Unión Europea, porque ben sabemos que a Unión Europea leva multado en sucesivos anos tanto o Goberno do Estado e o Goberno do Estado na súa defensa tamén criticado algunhas actuacións da Xunta por non mellorar esas actuacións nas rías, e entendemos que un bo momento, como sempre, citando, inda que sexa baladí, inda que parezca repetitivo, citando este momento en que hai fondos europeos, este momento no que incluso nos puseron o caramelo na boca. Isto é máis sangrante aínda no caso de que a Xunta non acceda a
a facer esta actuación, que nós esperemos que non sexa así, e agradeceríamoslo non só nós, sino a cidadanía de Bueu, pois realmente xa había esa predisposición a investir uns fondos europeos, porque Europa apreta e Europa sabe que hai que cumplir con eses objetivos. Entón, que o Concello de Bueu faga xa ese traballo a través de, en este caso, de Aqualia, que o Concello faga toda a tramitación, que se consigan as autorizacións sectoriais que foron chegando paulatinamente ao Concello, porque os proxectos tardan moito tempo en xestionarse e eu creo que o deberían saber e o saben, e eu creo que o traballo aquí do Concello foi serio, foi riguroso, e agardemos que a Xunta poida cumprir en este aspecto, Augas de Galicia poida cumplir con Bueu, e que poidamos ter esa mellora integral en esa rúa Pazos Fontela, que o precisa tanto por arriba como por abaixo. Non sei se Xulio quere intervir tamén en relación con este asunto. Sí. Nada, eu simplemente o mismo que na moción anterior, creo que está moi ben explicada por o voceiro do BNG. Sí, volvo a repetir o que dicen, sí pido a axuda do PP, porque senón igual vai a pasar o mesmo que sempre. E depois, incluso, deixaría que sexa a voceira do PP e a candidata para as próximas eleccións por Partido Popular que o vendera por Bueu. Oxalá o conseguira e que o vendera como que fora dela, porque creo que se está máis que explicado de que Aguas de Galicia, bueno, hai cantidad de sitios da Xunta que solamente parece que están a recaudar, pero despois costalle moito dar un peso. Portos, o único que fai recaudar a Aguas de Galicia co ese cano que dun día para outro din que hai sequía e pasanche de 6 euros a 12 e non pode decir nin pío, o consumo de agua é o mesmo, pero de repente son 12 e punto, como pasou este verán, simplemente por sequía. Entón, pois, que vayan pois iso, soltando un pouco dos cartos que leva de todos os veciños dende fai pois un montón de anos, e xa é tempo tamén de que se poñan a invertir. E volvo a instar, polo menos, o Partido Popular que vota a favor, porque para Bueu é fundamental. E a pena é que o de sempre, se alguén cae en Pazos Fontela, a denuncia veño ao Asuntamento. E teñe que decir, mire, vai a denunciar a Xunta, a Xunta non, que está en Santiago. Non, denuncio a Xuntamento e punto pelota. Vale, porque aquel día matas a alguén aí, e despois igual si se vai a facer caso a esta moción, e o mellor tira por os pelos. Abrimos unha quenda de intervencións. Sí, Elena. Bueno, pois non fixo falta moito tempo para que vos mesmos, bueno, pois, que, o sea, resulta que ahora en esta moción instamos a Xunta, pero xa lle remitistes vos o proxecto. O sea, na outra pedíades o apoio para remitir o proxecto. Aquí o proxecto xa o enviastes, fixestes vos todas as xestións, contades aquí as reunións que hubo co alcalde, todo canto se fixo, todo iba ben, parece, non? Polo que estades contando aquí, ata poñedes agora aí ao final, non sei a que ven iso de que a Xunta non contaba con que o goberno de Bueu levase a cabo a xestión deste proxecto dun xeito eficiente e áxil, non sei, parece así como que, sabes, hai que poñer así a nota un pouco de divertida ou de, non sei, de humor. O sea que aquí remitistes vos o proxecto, non vos fixo falta o noso apoio, e agora, claro, debe ser que as cousas agora non salen como vos queredes ou como tiñades previsto, e hai que presentar aos veciños, non, os resultados destes 4 anos de mandato, e claro, entón hai que tapar un pouco, non, a mala xestión, e, bueno, pois tamén presentamos unha moción aos dous grupos que estamos formando o goberno para instar a Xunta de Galicia a que se faga ese financiamento. E estades insistindo que é competencia da Xunta, que é un vial da Xunta, tal, pero nós somos generosos e lle facemos o proxecto. O sea, ao final é que eu non sei, o sea, se pensades que se pode decir unha cousa a contraria en 5 minutos no mesmo pleno, no primeiro punto se di unha cousa, no segundo xa se dice
xa se dice outro, é dicir, nós non imos negar que se teña que facer obras e que é necesario cambiar, non? Que o problema é dicir, vos o que queredes é cambiar a tubería de abastecemento, de saneamento e, bueno, queredes aproveitar xa que a Xunta que faga todo, pero cando a responsabilidade e a competencia no tema de saneamento e de auga pois é do Concello, pero nós, dende logo, creemos que en este momento, se hai unha prioridade coa Xunta de Galicia, en este caso coa Consellería de Infraestructuras, son as obras dende la Pamán ata Panadería Freire e despois o tramo que queda, bueno, ahora se vai a facer o da Costa de Figueirón e despois rematar co de Beluso as aceras ata Vilar. Xa non digo ata Bon, porque é aquel tramo que é de monte, pero polo menos a zona de Vilar, que creo que aquí se dixo, que levamos anos tamén e que hai acordos plenarios e tal. Bueno, pois eu creo que en este momento a prioridade coa Consellería de Infraestructuras ten que ser esa. Así o ten manifestado tamén, creo, que o alcalde, como ben decía o voceiro nos actos que hubo na presentación e nas visitas que a conselleira fixo en La Pamán, cando foi da rotonda, e creo que era un obxectivo, creo que aí onde todos estábamos, creo que de acordo, non? De que ese tramo de aceras, porque aquí, cando menos temos aceras para andar, pode que caia algún veciño. Tamén caen outras rúas que son competencia municipal e non pasa nada. É dicir, bueno, pois a veces as baldosas pois se soltan e tal, e caen en todas as rúas, non solamente en Pazos Fontenla. Entonces, bueno, eu creo que a prioridade en este momento é dotar de aceras e dotar de unha permitir, vamos, unha accesibilidade, non, aos veciños, e dicir, tanto, sobre todo na parte e na zona do rural, en Beluso e en Cela, porque agora, se se meten este outro 1.100.000, creo que son do proxecto e tal, e seguimos esperando para a tramitación dos outros. O sea, non entendo por que se fai este proxecto, por que o goberno quere ser tan generoso coa Consellería, de redacto o proxecto, e, sin embargo, non redacta o outro tamén para avanzar e para ir. Non sei, a generosidade aquí tamén depende un pouco do goberno. Tampouco nos tivestes en conta moito a nós para decir, a ver, que facemos o que queremos. Non, é que a min, o sea, que me resulta sorprendente, entendes? Que agora, é dicir, vendo como temos ese tramo e que quedou ben o tema das rotondas, que se falou de que a seguinte hora, porque ademais creo que foi tamén incluso como compromiso, a propia consellera decía, o seguinte ten que ser continuar ese tramo, porque os veciños tamén o reclaman e porque é perigosísimo, e sobre todo tamén na zona de Vilar, e polo menos, xa non digo ata Bon, porque é aquel tramo de monte que, bueno, que ao mellor pois non fai tanta falla, ainda que o de Trasouto tamén pensábamos que non iba a ter éxito, e, sin embargo, pois son unhas aceras que se están utilizando moitísimo por parte da cidadanía. Polo tanto, nós nos imos abster nesta moción, e creo que no mesmo sentido, é dicir, vos tedes a vosa autonomía que a toda agora reivindicastes. Non entendo por que na primeira moción anterior pedides o apoio para que se remita o proxecto, aquí remitistes vos, fixestes vos todo, e ora queredes que nós que apoyemos, que a Consellería ou que a Xunta que invirta. Claro que queremos que invirta en Bueu, pero para nós, xa digo, en este momento, creo que as prioridades son esas dúas zonas, nada máis. José, sí. Bueno, pues con este punto pásanos igual que co anterior. Estamos, cando leo todo isto, igual que o anterior, estou totalmente de acordo. Solo que, claro, me piden o apoio para un proxecto do que desconozco. Ben certo é, como digo o alcalde, que eu tamén podo pedir o proxecto, pero tampouco tamén é certo que o goberno tamén debería ter a obrigación de dar conta de todos os proxectos que fai. Non lle dá gana de facelo, pois, evidentemente, seguimos nesa tesitura de que se elimina as comisións de urbanismo de obras, e entonces, pois, así se goberna. E nós entendemos que, ainda que isto é necesario, o que non se pode vir é a última hora a pedirnos o apoio para unha cousa que desconocemos totalmente, e non porque nós non queiramos conocelas, nin queremos influir en eles, simplemente queremos conocer de que se vai a facer a obra. Non que veña ahora aquí en dúas palabras a decirnos que leva terrazo, ou que leva hormigón, ou que leva tal. Pasa igual que anterior, nos vamos a votar en contra. Alguna intervención? Abrimos unha segunda quenda. Xosé Leal. Está visto que aquí non vale nin unha cousa nin a outra.
nin o PSOE, nin o PP. Antes, o PP non lle valía que por que traemos unha moción se ainda non se presentou o proxecto, que vamos tarde. Agora que se presentou o proxecto, que si se presentou, tampouco lle vale, o sea, non lle vale nin dun lado nin de outro. Dígano claramente, non veñan con excusas de que é prioritario para vostedes a senda de Vilar, que para este goberno tamén, e este goberno xa falou en innumerables ocasións con Étel Vázquez, propoñéndolle incluso convenios financiando parte do Concello, que incluso non debería, porque é un vial da Xunta, e en ese aspecto é interurbano e non se debería. Pero bueno, se fai con outras administracións como se fai coa Deputación, pois se fai igual coa Xunta e o Concello está para colaborar, para traballar e para conseguir os proxectos. Pero non confunda a cidadanía, porque unha cousa é Aguas de Galicia e outra cousa é a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade. Os orzamentos e cada organismo ten os seus orzamentos, ten o seu tipo de actuacións, ou é que Bueu ten un tope de cousas a pedir a Xunta? Ou é que para vostedes, para o PP, Bueu é menos, ou sea, Marín é máis que Bueu ou Bueu é menos que Marín? O sea, Marín poden pedir un auditorio, financia a Xunta, unhas beirarrúas, aí xa non é que xa deben beirarrúas, xa deben, ahora faltalle por poñer, non sei, no mar xa, para completalas. Unhas beirarrúas. Marín actuou no río Lameiriña, tamén actuou no río Lameiriña, o sea, outra no río. Marín tamén meteronlle cartos nos colexios de Marín, outra cousa que tamén falaremos largo e tendido nos próximos meses sobre as actuacións nos colexios. O sea, a Marín se lle pode dar de todo. E seguramente en Marín están contentos os do PP, estarán contentos o resto de que se den cousas, e vostedes poñenlle un tope a Bueu. Bueu é menos que Marín, é menos que outros concellos, e só pode pedir unha cousa. Só pode pedir para vostedes un videomarcador. Eso é a súa visión. Bueu está para pedir un videomarcador e nada máis. E non lle podemos pedir máis a Xunta porque, a ver, xa pobriños, xa pedimos demasiado, xa nos estamos pasando, van a pensar que pedichón son os de Bueu. Parece mentira. Entón, eu non entendo a que ven darlle esa volta para decir que é preferente outra actuación con respecto a esta. Todas son preferentes, está claro. A seguridade e a mobilidade é importante en Beluso, é importante en Cela. Fíxese se é importante a senda peonil de Trasouto, que llevamos a poñer iluminación ao Concello. O Concello vai montar a iluminación aí. E non nos caen os anéis por montarnos a iluminación aí, porque nos entendemos que é para mellorar esa actuación que fixo a Xunta para os veciños, porque a Xunta non fai as actuacións nin pos do PP, nin pos do Bloque, nin pos do PSOE, nin pos da CB. Faino pos veciños e para as veciñas. E se nós somos capaces de mellorar unha actuación da Xunta, de complementala, aí está o goberno, porque esos son os gobernos que realmente teñen as súas funcións claras e non nos caen os anéis en completar esa actuación e en outras actuacións que se poidan formular desde a Xunta, incluso facer colaboracións ou establecer convenios. Entón, de aí a darlle a volta dicindo que van a votar a absterse en esta porque queren as beirarrúas en Vilar, que me parece moi lógico, que aí xa hai acordos plenarios, aí non se preocupe que aí hai acordos plenarios de fai anos. E se poden volver a traer, si queren traemos para o mes que ven unha para as beirarrúas de Vilar. Non nos pidan facer o proxecto xa en un mes, a ver, porque non nos vai dar a facer o proxecto en un mes, pero bueno, se o fai a Xunta tampouco pasa nada, que é o seu vial. Entón, sexan coherentes, non entren en desviar o tema por outro lado, non disparen por alá para que non os escuiten alá e sexan sinceros. Digan que non queren que a Xunta financie a actuación na rúa Pazos Fontela. Vostedes prefiren que se desgaste o goberno e que se desgaste a cidadanía de Bueu e se queime a cidadanía de Bueu e iso cada vez témolo máis claro. Así que nada máis. Alguna intervención máis? Non sei se Xulio ou non. Abrimos unha segunda quenda, en todo caso, si procede. Elena, sí. A ver, o voceiro do Benegaos se altera todo. Outras veces eu cando dou un pouco así tal, se me chama a atención, se me dice como que que non me enfade e tal, e elos vehemente tamén, non? Se pon aí excusas, fala de excusas. Entón vostedes das mocións que presentamos nós, todo foron excusas tamén.
Vos argumentastes, o alcalde acaba de decir aí un momento, non pasa nada, que cada un expón as súas argumentacións e punto. Foron excusas, entón tamén todo o que votastes en contra vos e os argumentos que utilizastes en bastantes mocións que nos presentamos, porque xa digo, creo que salvo 2 ou 3, o resto, o voso voto non foi nunca a favor, e eran tamén temas importantes para os veciños, para as parroquias, para o centro de Bueu, é dicir, falar de excusas e de que a Consellería quere, claro que queremos que se invirta e que se faga todo e canto máis mellor, pero vostedes tamén falan como representantes e como goberno, sempre din que hai que administrar e que hai que repartir, hai que establecer un orden de prioridades, ou non? Non era ese o argumento que vostedes utilizan cando nós vimos aquí e dicen, vostedes falan moito, pero hai que... E hai os presupostos anuais e hai que repartir, ou a veces se poden establecer convenios a 2 anos, non digo que non. Pero, bueno, é dicir, e claro, aquí depende da xenerosidade, e ora ven vostede, non, que se a luz entra souto e tal. Bueno, as competencias, que son as competencias municipais, e despois acordos, e porque vos decidistes así. E aquí pasa exactamente igual. É dicir, vos tamén, que parece que agora non... Por que non fixestes o proxecto entón das aceras de Vilar, por exemplo? Ou as de Cela? Por que estades esperando que a faga a Consellería? Pois o mellor, se o fixerades antes, pois estaríamos o mellor aquí, se remitiríades o proxecto. É dicir, aclarar tamén vos por que optades primeiro polo centro e non o mellor pola parte do rural. Por que facedes iso? Por que o facedes? Que pasa? Que porque queredes aquí e non queredes no rural? Non é ao revés. Estamos co rural e non queremos o centro. É dicir, ese tipo de argumentacións, pois creo que tampouco, nin para uns, nin para outros. É dicir, excusas as do PP. E as súas? E as vosas? Que apoiastes vos? Nada. Porque nin tan siquiera moitas veces que era facer xestións ou intentar... Nada, nin facer o muro en Meiro, o sea, mocións que viñeron aquí que tampouco era tan complicado de facelo, e o único que conseguimos de vos foi o voto en contra. Por lo tanto, non se malentone, ni se poña... porque non é así. E non se preocupe, que a Xunta de Galicia invirte en Bueu, e invertirá en Bueu. E non porque nos, o PP se absteña, o PP tal, e que dice aí o voceiro da ACB que me deixen vender a min a obra, pero de que estamos a falar? Que podo eu vender a obra? Pero que teño? Eu non teño que vender nada, entende? Non teño que vender nada, así de claro, non estamos aquí para vender ni para deixar de vender. É que ese é o problema, é a 3 meses das eleccións, ese é o verdadeiro problema, que non tedes que vender. E claro, vos sí que queredes, entendes? E ora si, ora vamos a levar a pleno, ora somos, estes grupos da oposición, oye, hai que contar con eles, Nin unha chamada de teléfono, moitas veces do goberno, nada. En estes 4 anos, nada. E cando se vos dixo das comisións informativas, de dar participación, cal foi a vosa resposta? No. Si queredes, pedir, pedir os expedientes, como di o alcalde, por suposto que os pedimos. Estamos no noso dereito. A nós, o alcalde non nos está regalando nada. Todo o que conseguimos e a que temos acceso é porque nos corresponde por lei, como lle correspondeu a él no seu momento antes. Por lo tanto, deixadevos como di vostede, de excusas e tal. Nós argumentamos, lle poderá gustar máis, menos ou nada. Pero non se trata nin de excusas, nin de decir que agora o PP e porque nós votemos ou nos absteñamos que a Xunta non vai a invertir en Bueu. Porque, bueno, é que parece de chiquillada de rapaces pequenos, así de claro, nada máis. Non sei se José queres segundo turno. Entonces pechará tamén este asunto a alcaldía. Ás veces parece que sona, non sei se a excusa de mal pagador, non? É o que dá impresión. Eu creo que en política tamén, aparte de ser transparente, claros, eu creo que a cidadanía tamén ten o dereito e o deber de coñecer a actitude de todas e cada unha de nós, coa nosa forma de ser, de pensar,
coa actitude coa que estamos tamén ao frente de un posto ou dun cargo, cando nos sentamos aquí na institución municipal tamén, a cidadanía ten o deber de sabelo, non? Eu, se fose, son veciño de Bueu, estaría moi preocupado coa súa actitude, Elena, moi preocupado. Porque creo que para justificar en este caso tamén a Xunta de Galicia non faría falta que vostede estuvera aquí, eu digo así claramente, non? Vostede é representante desta corporación, non é representante da Xunta de Galicia. É representante da Corporación Municipal do Concello de Bueu, non? E a nós os recortes non nos gustan. Os recortes non nos gustan. O noso deber, en este caso tamén, como rexidores municipais, como membros desta corporación, representantes públicos do pobo de Bueu, do Concello de Bueu, temos o deber de ser exixentes e autoexixentes tamén con os mesmos. E o somos, e podo garantizar que o somos. O que pasa que tamén, despois dun período longo, de casi máis de 2 anos e medio, que se ven abordando este asunto, este en concreto, cando detectamos que a outra parte contratante se quere, e eu digo así literalmente, e non é ningunha ofensa, pero se quere escaquear, literalmente se quere escaquear, ou se non deberíamos ter, polo menos a unha resposta formal que non a temos, oficial, que non a temos. Non a temos. Mais alá do que intuímos ou de algunha conversa telefónica a medias. Non a temos. Entón, como vemos que a outra parte contratante se quere escaquear, o noso deber é advertilo e de ser exixentes. Porque nós vamos a pedir o mesmo trato para este pobo, para este concello, que o que reciben os veciños e o pobo e outros concellos da comarca ou de outros lados deste país. Exactamente o mesmo. E o facemos sempre desde, eu creo que unha actitude, primeiro, de respeto e de lealdade. E de saber tamén agardar. Nós non vamos poñéndolle unha pistola a ninguén no sentido de que ou me das isto ou senón empezamos a ter, bueno, pois, unha actitude de conflito, de enfrentamento como se lle queira. Non o digo nunha actitude agresiva, pero sí diferente. Esa coactitude que me movín e me movo sempre desde a posición e o cargo que ocupo. Como fixen coa Consellera de Infraestructuras, por poñer en este caso tamén aquí sobre a mesa, neste debate, a persoa de referencia principal para este outros asuntos. A Consellera de Infraestructuras, da que estou esperando desde o pasado verán, cando menos, o poder ter de novo unha reunión con ela para abordar diferentes asuntos que estaban abertos, tratados, comentados e, según o meu parecer, tamén encamiñados e cunha orden de priorización, como acaba de comentar. Dentro do lote deses asuntos, nunca estivo a Rúa Pazos Fontela en esta actuación, porque estaba orientada a Augas de Galicia como organismo que integra a propia Consellería. Si estaban varias das propostas que usted mencionou e que o alcalde puso ali sobre a mesa. Efectivamente, a obra do TCA que está executada. E a continuación, en palabras da propia conselleira, a petición da alcaldía, comprometeu tamén o proxecto xa para esa senda peonil desde La Pamán ata Torre. Seguimos agardando, xa non polo proxecto, polo anuncio, sino tan siquiera de ter esa conversa, esa reunión para comentar de novo este asunto. E o alcalde nesa conversa, ademais, anunciou, ou nesas negociacións, que estábamos dispostos tamén a que vía convenio acometésemos varias actuacións e mostrar disposición por parte do Concello a asumir o financiamento de algunha delas, obviamente non as principais, pero sí para complementar, como acaba de decir o concelleiro. Entón, podría ser ese tramo que vai desde a Rúa Nova ata Vilar. E así foi comentado e proposto pola alcaldía. Seguimos agardando. Pero que nunca estuvo dentro dese lote de actuacións, porque ademais teñen que ver con ese programa de sendas peonís, que dai obtén fondos europeos tamén. Pero non estamos falando dunha actuación sobre unha estrada que é a PO 315, urbanizada, que está totalmente recoñecido xa en estado de ruínas, vamos a decir, os seus pavimentos, recoñecido polos propios técnicos da Consellería. Pero esa, como temos Montero Ríos, e como podemos ter outras tamén municipais, pero como existen en moitos outros concellos. Obviamente, pero nós temos que pedir, como piden outros lados. E aquí hai algo todavía moito máis grave. O Concello de Bueu, desde o ano 2008 ata o ano 2022, recaudou e ingresou nas arcas de Augas de Galicia perto de 2 millóns de euros.
perto de 2 millóns de euros do canon da auga. O que di a lei, como acaba de ler na moción tamén o voceiro, é que eses recursos teñen que estar destinados a reinversión nas infraestructuras que permitan o saneamento, en este caso, integral e o saneamento das rías, onde todavía hai problemas, como aquí se ven acreditado. Senón porque estamos recibindo cada ano varias sancións por problemas todavía dos vertidos que pode haber en algún punto, que xa se resolveron boa parte deles, pero todavía se está detectando algún, se mellorou considerablemente a calidade das aguas, pero todavía hai que esforzarse por intentar erradicar todos e cada un deses vertidos. Pero ese debe ser un compromiso, porque a Lei de Saneamento das Rías e o saneamento das rías non é unha obriga dos concellos, senón que é da propia Xunta de Galicia. Obviamente, o que son as redes primarias é unha infraestructura municipal, que somos os que co cargo que pagan os veciños no seu recibo, a un 70% máis ou menos do que pagan os veciños nese recibo, vai para financiar absolutamente toda a infraestructura, desde os depósitos e os manantiais de captación, desde todas as captacións que hai, os depósitos, en este caso tamén de distribución, as infraestructuras, colectores de distribución, todo o que é infraestructura, a estación depuradora, todos os bombeos, todas as redes, en este caso de todos os servizos de saneamento e abastecemento, van co cargo a ese outro 70%. É que está financiando a Xunta de Galicia? Cero. Cero. E, sin embargo, están recaudando. E o destino, nós o que pedimos é que cumpran, en este caso, co que di a súa propia lei, que reinvirtan na mellora das infraestructuras. É o único que lle estamos pedindo. Entón, esa actuación que está programada, proxectada para Pazo Fontela e que foi cambiando ao longo dos últimos anos, baixo o que nós entendíamos que era ese acordo e compromiso de levar a cabo ese financiamento por parte de Augas de Galicia, senón non ten sentido todo o que estuveron facendo con nos ata agora, porque hai aí unha enumeración tamén de documentación que lle fomos trasladando, que fomos correxindo, que fomos cambiando para todo o que nos foron eles requerindo, para que cheguemos ao final e nos digan que se desmarcan. Pois eu creo que temos o deber, en este caso, polo menos, de que o pobo de Bueu, a cidadanía, o saiba. É un proxecto no que se ven traballando desde fai casi 3 anos. E creo que é o deber, en este momento, tamén de advertilo e de ser exixentes. Claro que sí, porque, do contrario, parece que o que son os recursos dos veciños de Bueu van exclusivamente a Facenda Municipal, as arcas municipais, e non pagamos impostos que van para a Xunta de Galicia ou o Estado, e que unha parte deles teñen que reinvertirse tamén nas melloras, en este caso, das infraestructuras do noso propio Concello, do servizo do noso propio Concello. Por lo tanto, eu creo que non é necesario abondar moito máis en todo o que se acaba de dicir. Obviamente, como dicen ao principio da intervención, cando se detecta que a outra parte contratante quere escaquearse, é o momento de alzar a voz. Este é o momento de alzar a voz. Este é o motivo polo que hoxe traemos aquí tamén esta moción. Procedemos, por lo tanto... No, pero de aguas en xeral. Sí, é en plural, porque aguas, alimentos son aguas residuais, aguas... Sí, xa detectei antes eso. Procedemos, por lo tanto, a votación da moción. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Pasamos ao punto número 5, a moción do Grupo Municipal do Partido Popular contra a violencia machista e para o fomento da igualdade. Dou lectura moi rápido tamén o dictame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, celebrado o pasado 30 de xaneiro, cuso resultado da votación é o seguinte: votos a favor 3 do Grupo Municipal do Partido Popular, votos en contra ningún, abstención 5, 4 do Grupo Municipal do BNG e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por lo tanto, o acordo, o dictamen é favorable. Ten a palabra a voceira. Gracias.
Os datos das mulleres asasinadas durante o mes de decembro de 2022 e a primeira quincena de 2023 son extraordinariamente dramáticos, con cifras que rondan a quincena en tan só 3 semanas, facendo deste decembro o máis tráxico desde hai máis dunha década. Lóxicamente, esta é só unha das partes visibles dunha violencia que se estende a todos os ámbitos da sociedade e que se materializa de xeitos diferentes. Os datos do mes de setembro de 2022, por exemplo, amosan que naquel momento o EU contaba cun total de 28 casos activos de violencia de xénero. Estas cifras amosan claramente que é necesario afondar nas políticas de igualdade das administracións públicas, mais, sobre todo, analizar os acertos e os erros de todas aquelas medidas postas en marcha nos últimos anos, a vista de que non se pode falar dunha mellora generalizada da situación. A nivel municipal, compre repensar a programación que se realiza por datas como 8 de marzo e 25 de novembro para que non queden só nunha concentración en puro artificio, sino que sirvan como mecanismo de transformación para a sociedade. Xa que logo o Grupo Municipal do Partido Popular propón ao Pleno da Corporación Municipal do Concello de Bueu a adopción do seguinte acordo. Hai un punto único, instar ao Goberno do Estado, a Xunta de Galicia, a Deputación de Pontevedra e o Concello de Bueu a revaluar as medidas tomadas en materia de igualdade e contra a violencia de xénero e impulsar as decisións necesarias para loitar contra a desigualdade co apoio das diferentes forzas políticas. Pois esta moción é unha moción sinxela que, tráxicamente e desgraciadamente coincide co asasinato desa muller en Baiona. Nós, cando presentamos a moción, e con estes datos, sobre todo de decembro e sobre todo a principios de xaneiro, que este principio de ano foi bastante tráxico en relación con outros anos, creemos que é necesario desde as distintas administracións e nós como administración municipal e a máis cercana a cidadanía, pois creo que sería convinte que o mellor repensar e revaluar as distintas medidas, os programas, os plans que están postos en marcha. É certo que nunca se invertiu tanto diñeiro, que nunca se puxeron e hubo tanta medios de comunicación, de difusión para dar e para poder chegar a canto máis xente en mellor e, sobre todo, a distintas edades, dende a xuventude ata xente maior, pero creo que analizando fríamente os datos que temos, e xa digo, co asesinato tamén de hoxe, que se suma e que seguramente unha máis, que non vai a ser a última, creo que como administración, creo que nos corresponde dende os organismos e de onde sexa posible, xa digo, con todas as administracións, poñer en riba da mesa, valorar os plans e o que se está facendo ben, tamén recoñecer que ao mellor hai determinados plans ou determinadas medidas que non, ao mellor, aínda con toda a vontade, non dan os resultados que todos esperamos e, xa digo, conseguir que entre todos acabar con esta lacra. Nada máis. Abrimos unha quenda de intervencións. Sí, Ana. Boa noite a todas e a todos. Comentou antes a voceira do PP que nunca apoiamos o poucas mocións apoiamos, ou se si vamos a votar a favor, porque entendemos que é unha moción con uns temas importantes e que dentro do Concello sempre facemos hincapé en isto. Pero de todos os xeitos quero facer uns pequenos matices, porque na exposición de motivos da moción di: a nivel municipal compre repensar a programación que se realiza por datas como o 8 de marzo e o 25 de novembro para que non quede só nunha concentración e en un puro artificio, sino que sirvan como mecanismo de transformación para a sociedade. Vamos a ver, me sabe mal esta parte, porque eu como concelleira non, pero as traballadoras do Centro de Información da Muller non só traballan para 8 de marzo, 25 de novembro, traballan os 365 días do ano. Non só se fai cara a galería actos o día 8 de marzo e o 25 de novembro. Día a día se traballa neses eidos, porque, por sorte, o Concello de Bueu é un concello que en áreas sociais invirte unha parte importante do orzamento municipal anual. É unha parte onde nas áreas sociais que está Benestar Social e Igualdade, que é o Centro de Información á Muller, si se traballa e se gasta moito do orzamento en esa materia.
Perdón, que os elevo unha noite. Tamén quería matizar que, aínda que acabamos de fai pouco aprobar o quinto plan de igualdade, donde aí, ano a ano, e cada vez que aprobamos un novo plan, se vai facendo modificacións respecto ao anterior plan, porque consideramos que, debido á situación actual, se vai modificando certas actividades que vamos facendo, certas programacións, entón entendemos que é necesario facer cambios. Tamén temos o primeiro plan de igualdade intercentros, que somos un concello pioneiro na nosa provincia, porque poucos concellos da nosa provincia teñen ese plan de igualdade intercentros, que son todos os centros educativos da nosa vila os que se involucran en prol da igualdade entre mulleres e homes. Se fan non só cara a galería, facemos un montón de formación a nivel de corpos de seguridade, Policía Local, Policía Nacional, se fan un montón de formación a nivel persoal entre eles. Se fai formación cos sanitarios do Centro de Saúde de Bueu, onde se fala de contra violencias machistas, para que se modificar protocolos que o mellor pensamos que sí estaban ben e que, falando con eles, entendemos que hai que facer modificacións. Sempre se está traballando día a día. Entón, entendo que me sabe moi mal esa parte, porque dá como que quere cara a galería, e que, como ti decías fai un momento, Elena, en outras mocións, que precisamente a 3 meses das eleccións municipais que se presentan algunhas mocións, a min isto me parece que tamén é unha oportunidade que a un mes do 8M que se presente esta moción. Esta moción se podía haber presentado fai 3 meses, a finales do ano 2022, cando se está disparando as mulleres asesinadas. Entón, a min me parece moi ben que se presenten mocións, pero non que sean oportunistas. Me gusta que todo o mundo dé as súas ideas, que eu sempre estou aberta, calquera traballadora do CIN, sempre está aberta a calquer proposta que fagan, porque non teño ningún problema, porque calquer cousa que vostedes me preguntades, sempre estou aberta a calquer cousa, pero digo isto, non me gusta esa parte, se che digo, pero todos os xeitos nos vamos a apoiar a moción porque entendemos que son temas de calado. Grazas. Continuamos, non sei se hai José Vilas ou se Elena... Julio. Sí. Ui. Pois creo que vou a ser o becho que lle pico o tren, porque eu vou votar en contra desta moción. Unha por ser coherente co PP, de que non se pode instar a Xunta de Galicia a facer nada que non queiran eles. E creo que a Xunta de Galicia non lle vai a sentar moi ben que dentro do grupo municipal do PP de Bueu instalos a que cambien a política tanto de igualdade como de violencia machista, que é unha das cousas que leva pois a Xunta de Galicia. Non somos casi meros transmisores de casi o que nos mandan e traballamos cos recursos que eles nos dan. Entón, como o Grupo Popular de Bueu pois tampouco explica en que quere que se cambien, en que se modifiquen esas actuacións sobre igualdade e violencia machista, pois a min dame moito que pensar, porque a Xunta de Galicia non sei se sabedes a política que ten é corres con mallas, non debería pasar, pero pasa. Se iso é igualdade, non? É defender a muller coa violencia machista, non meterlle en riba dela. Que? Porque entón nunha playa nudista podes violar a quen queiras.
Porque se corres con mallas non debería pasar, pero pasa, casi están metendo máis culpa a muller ou enfermo que fixo esa campaña. Entón, eu, por coherencia co Partido Popular, non vou a trabar a man que me dá de comer. Creo que o Concello de Bueu, como ben explicou Ana, é, neste momento, un dos millores, xa non digo da comarca, sino de Galicia, co plan de igualdade, coa forma de traballar que ten, cos cartos, como ben dixo Ana, cos cartos que gastamos en servicios sociales. Entón, ao mellor non poñemos flores, nin metemos moitas máis taceras, pero en servicios sociales levanos un feixe do orzamento municipal. Entón, aí que se inste ao goberno de Bueu a mellorar a súa actitude e se lle insta a Xunta de Galicia, que lle vai a parecer fatal, igual levades un tirón de orellas, como desde Bueu se lle pode instar a Xunta que son perfectos para todo, que si, no punto anterior, que si non é necesario o pabellón en Bueu, non é necesario o saneamento, non? E poñer ben a Rúa Paz Montena, non, xa estamos nos diante, porque queremos aquilo. E cando dixeche, Elena, que pódelo vender ti, pois pódelo vender. Como acabas de vender despois na segunda intervención túa, pois que a vosa prioridade é o rural, posiblemente este máis que falado xa coa concelleira, non? Coa concelleira de que se vai a ser o tema se sales alcaldesa. Ese ao mellor é a túa campaña electoral. Pero a min como home que non son machista, nin por asomo, como home que non son polo menos violento coas mulleres, nin por asomo, non? É que o PP queira cambiar a política do PP, igual é para cambiala como se cambia a lei do aborto en Castilla León, como Manuenco, ou esta campañita de la Xunta de Galicia que corres con mallas non debería pasar, pero pasa. Non digo máis. Non sei se hai algo intervención máis. Sí, Elena. Nada, simplemente aclararlle a concelleira. Vamos a ver, a moción, vostede calificado oportunista, é dicir, en realidade a moción era para tratarla no pleno de xaneiro, pero, por un problema de tempo non me deu tempo a presentala e ao final, que deixina para febreiro tampouco tiña problema en deixala para o mes de marzo e, se pudo falar que tampouco pasaba nada e tal. E despois, en canto que fala do Departamento de Servicios Sociais, é dicir, nós en ningún momento se está cuestionando a labor, simplemente facemos referencia ao 25 e ao 8 de marzo porque, son, se se quere, eses 2 días no que hai unha maior difusión e onde, se traballa dun xeito, se se quere, máis directo e, sobre todo, porque moitas veces o temos falado nas propias declaracións institucionais, temos falado de non máis minutos de silencio, non máis concentracións, é dicir, un pouco en ese sentido, é dicir, que non queden recollidas nese mere feito e nada máis, é dicir, por suposto que nos recoñecemos a labor feita e que se sigue facendo desde sempre polas traballadoras e non poñemos en dúbida para nada este tipo de e a moción, xa digo, se en ese parágrafo pudo ser que non este o mellor recollido do mellor xeito posible, en ese caso, tamén as nosas disculpas e tal. E en canto ao voceiro da CB, decir a min, a verdade é que me produce bastante pena que nesta moción, non que vostede vote en contra, que está no seu dereito, pero que empeza a mezclar outra vez, temas de tratados no punto anterior, é dicir, intentando outra vez, acabar, ir ao debate político. Vostede está no seu dereito de votar en contra e nós non estamos falando de en contra de políticas e tal, se trata de reevaluar, de repensar e de cambiar no que ao mellor non está chegando e tal, simplemente iso. Nada máis, é dicir, non estamos falando, e estamos falando das 4 administracións, porque así se recolle na propia tal. E creo que vostede, ao mellor tampouco é o máis oportuno para poñerse a decir, non, de campañas e tal, porque, tamén vostede moitas veces tamén debería, ao mellor, pensar un pouco máis o que di, e sobre todo referente ás mulleres. Pide a palabra a Xulio, en todo caso, Elena, como eres a propoñente, se quere despois matizar ou comentar algo a continuación, pode facelo, vale? No, simplemente decir que si falei algo foi unha das disculpas que poño para votar en contra é que o PP de Bueu non di as medidas que quere. Entón,
pois, como se votou aquí tamén en contra por non enterarse das medidas que quere, e debe ser un secreto do Estado, porque iso sí que non aparece en ningún expediente, non hai ningún expediente que diga as medidas que se llevan a propor a Xunta ou as medidas que se van a propor o Estado español, ou parece que po Concello de Bueu si hai medidas e si hai reproches. Pero, como non me fío do Partido Popular, non vai a ser que isto está orquestado pola propia Consellería de Igualdade, non? Para que se fagan mocións tal para cambiar a política pero para peor. Entón, como non se di cal vai ser o cambio da política, non vai a ser que sigamos corriendo con mallas e teñamos unha pandilla de xente detrás, non? Para violarnos. Pois entón, non voto a favor. Simplemente ese é a miña coherencia, o que eu digo. E, pois sí, eu son vehemente con homes e con mulleres. Eu non distingo. É a miña forma de ser, pido disculpas ao pleno 1000 veces e podo pedir disculpas 4000. Pero eu son vehemente con homes e con mulleres, non distingo. Entón non me digas que son máis vehemente ou menos vehemente coas mulleres. Non. Eu non distingo. É a miña forma de ser, son como son, e con 58 anos, que son máis vello da corporación, non me vai a cambiar nadie, ninguén. Elena, si queres facer uso da palabra. Vale. Nada, simplemente agradecer neste caso pois ao Partido Socialista e ao Bloque pois o apoio á moción. Procedemos, por tanto, á votación da moción do Partido Popular. Dou lectura como está na orde do día. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular contra a violencia machista e para o fomento da igualdade. Votos a favor? Votos en contra? Pasamos ao último punto da orde do día, antes de entrar no bloque B, que é a moción dos grupos municipales de BNG e ACB para o apoio da Corporación ao Manifesto da Sanidade elaborado en Pontevedra polas alcaldías e grupos municipais da área sanitaria Pontevedra-Salnés e para a mobilización xunto a SOS Sanidade Pública. Hai un ditame tamén da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, celebrado 30 de xaneiro, que ten o seguinte dictamen. Votos a favor, 4 do Grupo Municipal do BNG, votos en contra ningún, abstencións 4, 3 do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Teñen os voceiros a palabra. Ben, boa noite de novo. Vou pasar a ler a exposición de motivos da moción. Pasado 18 de xaneiro, a Alcaldía de Pontevedra reuniu na cidade de Lérez a alcaldes das vilas de Barro, Bueu, Cuntis, Pollo, Pontecaldelas e Vilaboa, xunta portavoces de diversos partidos das corporacións das vilas da área sanitaria Pontevedra-Salnés. O motivo da cita foi a de facer unha fronte común ante a grave situación na que se atopa a sanidade pública nas vilas deste distrito sanitario. Da xuntanza saiu un acordo unánime no cal participou tanto o alcalde de Bueu como o voceiro do grupo do BNG, pero na cal, por diversos motivos, non puideron ou quixeron acudir as persoas representantes dos grupos políticos desta corporación. Neste sentido, entendemos que a legitimidade do Pleno pode servir para que tamén se posicionen as forzas locais que non asinaron a proposta, que era a seguinte e que lemos na súa totalidade. A situación límite na que se atopa o Distrito Sanitario de Pontevedra está poñendo en grave risco a saúde das persoas. Non hai persoal médico para cubrir os 9 PACs. O persoal de enfermería está sometido a un estrés sobrehumano. Mesmo se fan recaer labores sanitarias no persoal de servizos xerais e, ao final, as veciñas e os veciños dos 20 concellos que conforman este distrito vémonos na briga de percorrer PACs e centros de saúde cada vez que precisamos atención médica. Non hai PAC nin centro de saúde que teña un funcionamento normal e iso está a conducir a un colapso das urxencias hospitalarias. Mágoa ver as persoas doentes, moitas veces de avanzada idade, nos corredores e as cales e salas de agarda durante horas intermináveis e, sobre todo, as crianzas nos colos dos seus pais e nais ata por fora das urxencias pediátricas do Hospital Provincial.
Nesta época de incremento das enfermidades respiratorias, nin as derivas de doentes ao Hospital do Salnés ou ao privado Quirón Salud dan normalizado a situación. No que vai de mes de xaneiro deste 2023 faltou asistencia médica en Anafáns, Baltar, Bueu, Caldas de Reis, Carballedo, O Grove, Marín e A Parda. Son só algúns exemplos do que acontece calquera outro día de calquera outro mes durante xa demasiado tempo. E o peor de todo é que non hai visos de que a Xunta de Galiza vai a revertir esta gravísima situación nun futuro próximo. Esta carencia de profesionais, tanto médicos como de enfermería, e a elevadísima cantidade de persoas que non teñen asignado médico ou médica de cabeceira impide ás persoas que traballen na sanidade pública facer o seu traballo como realmente saben. Vense na obriga de atender aos doentes en condicións tan precarias que non teñen a oportunidade nin de dar atención integral nin de facer medicina preventiva, funcións elementais de atención primaria e piares sobre os que se asenta a conservación da saúde a longo prazo. O abandono da promoción, da prevención, da rehabilitación, do traballo comunitario e da participación cidadá poden levarnos ao caos máis absoluto, só evitado pola excelente calidade profesional do persoal médico, de enfermería e de outras categorías profesionais. Queda claro, tras todo o exposto, que no Distrito Sanitario de Pontevedra non está garantida a atención sanitaria pública á poboación cuns mínimos de calidade. Un feito gravísimo que precisa unha actuación urxente e decidida da Xunta, xa que no goberno galego recaen as competencias exclusivas en sanidade. Sindicatos, asociacións de doentes, organizacións médicas e profesionais e plataformas veciñais e cidadás de toda a área sanitaria e de Galiza enteira denuncian que estamos a vivir unha crise de atención sanitaria da que non imos saír se a Xunta segue a botar balóns fora e non asume dunha vez por todas que ten que pôr toda a carne no asador para garantir o dereito á saúde de todas e de todos. Por todo o anteriormente exposto e para que sexa unha demanda que conte co apoio de toda a corporación, os grupos municipais do BNG e de ACB solicitamos do Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, exixir á Xunta de Galiza que garanta o dereito á saúde de toda a poboación, o cal pasa pola mellora das condicións laborais do persoal sanitario e a mellora da rede de centros sanitarios da nosa área. Segundo, exixir á Xunta que adopte de inmediato todas as medidas para cubrir as prazas vacantes, incluído as prazas MIR, e garantir unha atención sanitaria pública digna en todo o distrito de Pontevedra, en toda a área sanitaria de Pontevedra o Salnés e en todo o país. Terceiro, exixir á Xunta que resolva xa a situación das urxencias hospitalarias, especialmente das pediátricas. E cuarto, apoiar e secundar desde o Concello de Bueu a concentración da plataforma SOS Sanidade Pública que terá lugar en Compostela este vindeiro 12 de febreiro, publicitándoa nos seus medios e poñendo a disposición da veciñanza de Bueu os medios necesarios para participar na mesma. Ben, como ben falaba a voceira do PP por coller unha frase que la expresou, o de repensar e cambiar, sí que é necesario na xestión que está facendo o Sergas do sistema sanitario. A todo isto que aquí incluímos e que foi un acordo unánime dunha reunión na que houve representantes de diferentes grupos políticos, efectivamente, o Partido Popular non asistiu, nin os seus alcaldes, nin alcaldesas, nin representantes, si o fixeron de outros grupos políticos, xa non só de PSOE ou BNG, sino tamén de agrupacións independentes. E eu creo que é unha cuestión unánime que xa tratamos aquí en outros plenos e introducimos no seu momento ante unha moción do PSDG varias cuestións aquí de Bueu e creemos que é necesario seguir incidindo nelas porque nunha simple xuntanza que se pode manter co persoal do centro de saúde nos fala desas dificultades que hai en pediatría, desa praza que está sin cubrir
e desa outra na que a persoa, esa persoa que tenga ese cupo total, pois cada vez que fai unha garda no hospital provincial, pois non pode volver a traballar o día seguinte, como é lóxico e como é os dereitos ao descanso dos traballadores e das traballadoras. Ou a situación do PAC, onde moitas veces está o PAC cerrado e estánnos lanzando a pelota entre Marín e Bueu a ver quen é o que conta ou non co seu persoal no punto de acción continuada, un ben fundamental para non ter que saturar as urgencias hospitalarias. Pero non é menos importante, e sei que aquí se falará do problema dos médicos, e hoxe ainda salía unha noticia nos medios de comunicación sobre o tema dese mal endémico que vai supoñer que hasta 2030 non se cubran as plazas, e de que iso falaremos agora de onde veñen moitos deses problemas, na nosa opinión, pois fai que aquí hai persoal médico que atende 50 persoas, 50 doentes, cada un co seu problema durante un día. Quero que a xente se imagino que atender non é ir a cubrir un papel a 50 persoas, como pode facer outro funcionarado, sino que é atender as doenzas diferentes de cada unha desas persoas, 50 nunha xornada, iso é inhumano. Pero hai que aplaudir tamén ese traballo que desenvolve o persoal médico, que aganta esas 50 persoas e que incluso fan algún turno pola tarde e cubren tamén algunha cuestión de urxencia. Pero falan tamén, e eu creo que un punto importante e algo que nos diferencia a Bueu, e se insiste moito, e saen moitas noticias na prensa, e incluso pois se pon en valor o labor formador. Moitas veces se fala do problema dos MIR, pero o labor formador que presta este centro de saúde realmente non está recibindo o suficiente apoio por parte dos Sergas. E non o decimos nós, o din os propios profesionais e o din pois cuestións tan básicas como a mellora dos medios cos que conta o Centro de Saúde de Bueu. Medios básicos que moitas veces, e por desgraza, pois veñen rebotados, e digo rebotados no bo sentido, pois dun hospital. Pois aquí nunca ven un ben de primeira man, pode vir dun hospital, que, bueno, pode ser que un medio, un ecógrafo ou calquer outro medio poida vir en condicións de poder empregarse despois do hospital, pero digamos que tampouco se está premiando, o Sergas está premiando o labor encomiable que fai o Centro de Saúde de Bueu, que está recoñecido, e o recoñecen os profesionais, non tanto a Xunta, por desgraza, como é dos mellores centros formativos de todo o país. E iso é unha realidade que se debería cuidar. Non é que lle teñen que dar un trato preferente ao Centro de Saúde de Bueu, sino que é unha cuestión que, cando se fala sempre das dificultades das prazas MIR, pois unha das cuestións fundamentais é os MIRs son persoas, son homes e mulleres que chegan a un centro de saúde e teñen que ter profesionais que os asesoren e que os formen. E iso, en Bueu, poden presumir e presumen, e non é que teñan que presumir, pero é unha verdade absoluta de que son un referente en iso. Entón, eu creo que é importante a mobilización social, eu creo que a sanidade nos debería unir a todos e a todas, porque realmente nos o estamos vendo coa campaña que estamos desenvolvendo desde o Concello, xa coa reserva de autobuses para a manifestación, pois xa temos máis dun autobús cuberto, xa vamos a polo segundo, vemos vilas do entorno que están enchendo 2, 3, 4 autobuses. Vemos que realmente hai preocupación nas persoas pola sanidade, preocupación que entendo que comparten tamén as persoas do Partido Popular, como de outros grupos políticos, porque son veciños e veciñas e comparten esas preocupacións. Entón, eu creo que debemos ser unánimes tamén en estas reivindicacións, debemos ser unánimes a hora de facer que se repensen e se cambien os mecanismos que non están funcionando. Debemos pensar en que este recorte de médicos non é unha cuestión que nacese agora porque o Estado non quera aprobar un listado de MIR. Estes recortes veñen xa dende a época de Mariano Rajoy. Estes veñen dos recortes incluso anteriores casi de Solbes. O sea, realmente o deterioro dos servizos públicos vense, digamos, perpetando dende fai moitos anos. E do que se sementa, por desgraza, se recolle. E a formación de médicos son entre 5 anos de carreira, son 4 anos de MIR, son eses anos que teñen de formación para poder acceder ao MIR e para conseguir a súa praza. Estamos falando de 10, 11 anos que se precisa ter a un médico para que poida estar exercendo. Entonces, aquí o problema non pasa porque lle deamos
que pode ser unha solución que formula a Xunta de incrementar a idade de xubilación, pero temos que cuidar o que ten que vir, e o que ten que vir, os números e os datos son desalentadores. Nós, os representantes públicos, pois temos que poñer un pouco de esperanza no asunto, ou máis ben incidir en que se repensen e se cambien as políticas, porque realmente o que estamos a sufrir agora é algo que seguiremos sufrindo nos vindeiros anos, e eu creo que ten que haber unha resposta unánime da cidadanía, que eu creo que haberá ese 12 de febreiro en Compostela con só sanidade pública, e eu creo que debería haber tamén unha resposta unánime deste pleno da corporación, porque a situación do que son os servizos sanitarios en xeral, pero no caso de Bueu son preocupantes, e eu creo que iso nos debe unir, como ben dicía a veciña, nos debe unir pois a defensa do interés público e dunha sanidade pública e de calidade. Non sei se o voceiro... Xulio, queres intervir? No? Abrimos unha quenda de intervención, se procede. Non sei se queres... No. Procedemos, por lo tanto, a votación da moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos... Tes que sair? Si me permite, alcalde, un comentario que comentei e non se dixo. Sí, disculpamos a Xulio que ten que sair a tomar alguna pastilla. Sí, Xosé. Nada, simplemente un matiz que o incidín no tema de que hai disponibles prazas nos autobuses para desplazarse a Compostela, tanto a xente que aquí nos acompaña como os que nos están seguindo, ou seja, que poden anotarse en alcaldía e hai eses autobuses disponibles, e vamos a facer case o anuncio de campo de fútbol, e sae ás 9:30 e ás 2:30 xa se está aquí de volta. Bueno, ás 3. Desde o aparcamento do supermercado que hai aí, por non facer propaganda de ningún supermercado. Desde a parada de autobuses. Sí, eso. Ao lado do Pino... Que sí. De volta, de volta. Continuamos. Seguimos o pleno, despois, en todo caso, continuamos un ratiña máis. Pasamos ao bloque B, actividade de control. Primeiro dos asuntos de acción de conta do informe sobre morosidade, período medio de pagamento relativo ao terceiro e cuarto trimestre do exercicio 2022. O segundo, que é informe de execución do orzamento do Concello correspondente ao cuarto trimestre do 2022. O terceiro, da acción de conta dos reparos de legalidade formulados pola intervención municipal desde a derradeira sesión ordinaria. E o cuarto, que é da acción de conta da resolución da alcaldía ditadas desde a derradeira sesión ordinaria do Pleno. E salvo que houvese algún tema de urxencia, pasamos ao turno de rogos e preguntas. Non nos consta presentado unha. Bueno, en todo caso, temos que dar lectura e resposta a que quedara pendente da sesión anterior que formulara o voceiro do Partido Socialista. Pasa ya para Vilas, despois deixo chesta, vale? José, queres ler ti a pregunta? Paso despois a continuación a... A pregunta é a seguinte. Ao respecto das obras municipais de saneamento que se están a realizar no cemiterio vello clausurado de Bueu no Valado ao carón da igrexa parroquial de San Martiño, o Concello ten cuantificada a cantidade de pedra vella procedente de dito cemiterio en aras da súa reutilización e evitación da súa merma? A resposta é a seguinte. A alcaldía solicitou informe ao arquitecto técnico municipal que se transcribe a continuación. O proxecto técnico, asardinamento do entorno da igrexa de San Martiño de Bueu, redactado polo arquitecto Manuel Chapela Blanco, contempla a reutilización da pedra existente no antigo cemiterio nas obras de asardinamento a executar. As medicións incorporadas no proxecto contemplan unha estimación da pedra existente no cemiterio, non sendo posible facer unha medición exacta do material por haber pedra enterrada en distintas zonas.
A obra en execución ten un peche de aramio, de alambre aquí, que impide o acceso indiscriminado, non tendo constancia de que faltara ningunha pedra. Ao respecto, cumpre sinalar que a obra está rodeada de vivendas habitadas e o acceso está limitado ao paso entre a igrexa e a casa reitoral, polo que semella complicado acceder á obra sin que se detecta presencia, máis para levar material pesado, o que faría preciso empregar un vehículo de carga aceitado, camión ou similar. Sinala tamén que, aínda que xa se leva empregada na obra máis pedra da inicialmente reflectida en proxecto, está previsto que sobre material que se acopiará en instalacións municipais para empregalo no futuro. Ben, en todo caso, non hai preguntas presentadas. Sí, Elena. Nada, son 3 rogos. O primeiro é no que pasei onte por ali na recén asfaltado carretera que vai a área de Bon, que está aquela nas cunetas, que está todo cheo de agua, non sei se é que agua que nace ali, pero bueno, que estaba justo a ras xa do que é o pavimentado. Entonces, bueno, non sei se por parte do Concello ou por parte de, non sei se problemas da obra que se fixo, vamos, que se fale coa empresa para ver se se pode arranxar. E despois outro rogo é un contenedor de basura que creo que xa vos deixeron aquí en Sanamedio, ali por onde vive meu tío Daniel, bueno, non voy a decir nombres, que hai un contenedor que está roto e, bueno, que entran os gatos e que parece ser que cando vai a xente a depositalo que saltan e que outro día unha rapaza creo que case lle... E me dixeron que, bueno, que creo que deixaron xa nota arriba en información en Sanamedio, non sei se... E logo a última era en relación coas bases tamén do entroido, se Silvia me podías aclarar. Bueno, é un rogo, pero porque non queda claro se as comparsas de fora poden vir e recibir, non, solamente se vai a dar... Claro que pon comparsas, agrupacións de Bueu, e logo un terceiro apartado que agrupa... Non, pero logo un terceiro apartado pon agrupacións sin especificar. Xa, pero digo que, o sea, aí non entrarían comparsas de fora. Non, porque me preguntaron se as comparsas de... Sí. Claro, queda como aberto, pero non sei se se refire... Entendo que... Pero entendido unha comparsa ou só grupos... Estaría escrito como agrupación. Ah, vale. Porque me preguntaron... Vale. Vale. Si non se entende como comparsa, se entende como agrupación. Vale, perfecto, vale.